porque vamos a empezar a sesión da tarde e, bueno, esta sesión da tarde é máis variada cada mañán. Na mañán intentábamos falar máis do porqué e do para qué. Ahora, pola tarde, falaremos tamén de porqués e de para qués, pero desde outra óptica. Nesta primeira sesión que me toca de coordinar a min, vai a empezar Ramón Cid falando de como era o ensino da química en Santiago a finales do século XIX, xusto no momento en que Mendeleev vai a publicar a súa táboa periódica. El nos vai a contar como era a nosa universidade, que facía Antonio Casares, unha personalidade extraordinaria, daquele un gran especialista, porque fixo a súa tese doctoral sobre Casares, e como se realizaba o ensino da química en ese momento. Non había táboa periódica. Todavía faltaban 10 anos para que Mendeleev publicara a súa táboa. Pero Casares estaba na onda do que pasaba en Europa e, por tanto, Ramón nos vai a contar que é o que sucede en esa época. E despois continuaremos falando de outros intervenientes. Xa. Ben, boas tardes a todas e todos. Como acaba de decir Manolo Bermejo, eu vou tentar facer unha especie de percorrido polo século XIX e antes de chegar á trascendencia que puido ter a clasificación dos elementos químicos e, por tanto, a táboa periódica dos elementos no ensino da química en Galicia, antes diso, bueno, chegar un pouco a Mendeleev, que precedentes hai, pero moi rapidamente. Moitas desas cousas son bastante coñecidas, así que non fai falta deterse moito nesa cuestión. O da clasificación dos elementos está na propia esencia do ser humano, clasificar, ordenar, organizar. Esta podería ser, de alguna maneira, a primeira táboa periódica da historia. Cando os gregos, pois, imaginaban que todo estaba formado por 4 cousas, pero realmente os elementos químicos no sentido que os coñecemos nacen coa figura de Robert Boyle. El escribe este libro que é o traducido galego sería o químico escéptico, este libro, donde el quita por primeira vez, bueno, por primeira vez, ou das primeiras veces, o prefiso árabe al da palabra alchemistry. A partir de aí, ese prefiso de alchemistry, de alchemy ou de alquimia vai desaparecendo porque el pretende, aunque el pensaba que a transmutación dos elementos químicos era posible, non obstante, deuse conta de que había que deixar o esoterismo do pasado e avanzar cara as ideas máis positivistas da ciencia. Boyle establece a primeira definición moderna de elemento químico como aquela sustancia que non pode ser descomposta noutras máis simples e o carácter de elemento químico adquire xa a súa primeira verdadeira esencia no campo da química con matrimonio Lavoisier, con Antoine Logan de Lavoisier e coa súa muller, Marianne Pauls. Cos dous, hai que decirlo así, tiveron que cortarlle a cabeza a Lavoisier para que Marianne Pauls puidese ela finalmente tamén dedicarse de forma protagonista á química. No seu tratado elemental de química e tamén con a axuda de outros químicos da época, como Fourcroy, como Vuitton, como outra xente francesa de finales do século XVIII, ponlle nome aos elementos químicos e no seu tratado aparece por primeira vez, aparece por primeira vez
unha clasificación dos elementos químicos desa época, uns 32 ou 33, entre eles está a luz e entre eles está o calórico. Para eles son sustancias elementais que acompañan os átomos ou que son emitidas polos átomos, no caso da luz, e no caso do calórico, pois que rebozan os átomos e que se comparten, cando un átomo con máis calórico se pon en contacto con outro con menos calórico, se produce un trasvase de calórico dun lugar a outro. Estas son ideas que aínda perdurarían. Aínda así, a contribución a elementos como oxígeno, como nitróxeno, aquí en España houve controversias, en francés se di azote, e azote significa sen vida, porque en presencia solo de nitróxeno, pois a vida desaparecía, morrían os insectos, os animais que poideran nunha campá que solo metían nitróxeno, pois non podían sobrevivir, e dai ven a palabra francesa, e así aparece na tabla periódica en Francia. Non se di nitrogène, se di azote. Aquí houve unha controversia en como chamarlle eso, porque azote tiña outra connotación, e parecía que o nitróxeno era un azote porque mataba as cousas. Non, a culpa non é do azote, non é do nitróxeno. Así que, ao final, pues, púxose azoe, pero finalmente quedou nitróxeno. E é así como lle chamamos. Pero ainda se sigue, nas tablas periódicas francesas sigue aparecendo así. O hidróxeno, fósforo, mercurio, zinc e sofre son elementos que adquiren a esencia de tales a partir do Tratado Elementar de Química de Lavoisier. Isto é a finales do século XVIII, empezamos no século XIX, e no século XIX xa aparecen, entre outros, pois, Mendeleev e Meyer, que son, digamos, os creadores da primeira táboa, ou das dúas primeiras táboas periódicas dos elementos. Pero hai toda unha serie de precursores necesarios para que Mendeleev chegue a súa clasificación periódica. Por exemplo, Tenag, falo de persoas que tiveron bastante influencia nos libros que despois na Facultade de Química, bueno, a Facultade de Química non existía, sino na Facultade de Filosofía, na sección de Ciencias, existía en Santiago e que é o que se vai a ensinar aos estudantes naquela época. Aquí xa empeza a clasificación, xa empezamos a ver en este libro en francés de Louis-Jacques Tenag, pois clasificacións de elementos tal como hoxe, aí tedes iodo, bromo, cloro e flúor. O flúor, por certo, tardaría hasta finales de século non se podería illar como elemento químico, pero por pura conexión cos outros halóxenos se sabía que tiña que existir ese elemento. Foi un elemento sempre admitido como tal, pero que tardou bastante en ser illado por Moissan. Por certo, este Moissan deronlle o premio Nobel por iso en 1906 e ao pobre Mendeleev nunca lle deron o premio Nobel. Probablemente, el morre en 1907, así que a última oportunidade que tivo de recibir o premio Nobel foi en 1906 e foi o descubridor do flúor quen o levou. Por que non lle deron o premio Nobel? Pois eso dá para outra charla. Si vamos a Dumas, este Jean-Baptiste Dumas foi un dos químicos a quen Casares, do que falaba Manolo Bermejo, que é quen institucionaliza a química como ciencia en Santiago de Compostela, é un dos químicos aos que sigue Casares, e por eso traio aquí, aunque non... se ve aquí xa como empeza a falar de familias, e xa son familias que nos recordan os grupos, as columnas que aparecen agora na táboa periódica. Compre decir que esta xente clasificaba, pero o que lle faltaba era albiscar o asunto da periodicidade. É dicir, da periodicidade e da relación que había entre os elementos.
Sabían que había grupos que se comportaban igual, pero non sabían por qué. E non sabían se faltaba algún ou non faltaba. Por eso Mendeleev foi importante, porque vendo todo isto, un se pregunta onde está a importancia, cando xa moitos outros xa organizaban os elementos químicos, desde moito antes. Mendeleev sabe disto porque Mendeleev está de postdoc, falando ahora na terminoloxía do século XX ou XXI, está de postdoc, era ruso, era de San Petersburgo, e ven a Francia e a Alemania a coñecer a química que se está facendo, e de feito un dos seus maestros foi un francés chamado Renaud, e eu teño leído por algún sitio, pero hai demasiado tempo para poderlo referenciar, que ese que quen lle pon a R a P por V igual a NRT é Mendeleev e ese francés Renaud. Eu sempre me preguntei por que R? Por que R nesa fórmula? E eu sei que li nun sitio, pero non me acordo moito. Así que, ditos a isto con todas as reservas, porque ao mellor quen escribiu eso, pois tampouco estaba moi documentado. Pero non volvín a ler en ningún outro sitio ninguén que fixese outra proposta ao respecto. Así que, como esta é unha ecuación que en química coñecemos ben, e os que damos clase en secundaria, pois a usamos como potro de tortura nas ternas infancias dos 15, 16 anos, pois eu lles conto isto, como se fora verdad, absoluta verdad. E entonces, pois, digo, non, Mendeleev, Por que les preguntan? É curioso. R, por que R? Que é esa R? Que lles dá moito medo, 0,082 atmósfera litro mol Kelvin, eso é un dos expresións que a unha rapaza de 14, 15 anos realmente impón. Bien, si pasamos a Ampère, Ampère xa fai unha clasificación. Hai que recordar que Ampère, xunto con Avogadro, teñen unha gran importancia no que despois sería o concepto de mol, máis adiante, e el tamén fai a súa clasificación, e incluso con nomes, que creo que aquí non se ve moi ben, sí, nomes que eu creo que sería moi interesante leválo a un aula de secundaria, porque son moi simpáticos. Gasolitos, leucocitos e croicolitos. Que significa que estos, os que están aí, poden ser gases, ou se poden convertir facilmente en gases. Os segundos dan lugar a sales brancas, por eso de leuco, sales brancas, e os outros sales coloreadas, os croicolitos. Entón, el fai unha clasificación que en algunhas cousas ten boa relación coas familias e os grupos actuais, pero el presenta isto. Este outro francés, Desprez, fai hasta 14 familias en donde podemos recoñecer tamén algúns dos grupos por exemplo, se collemos vemos prácticamente a primeira fila, moitos deles é a primeira fila dos elementos de transición, e aparecen dous que son os elementos de transición interna, o cerio e o uranio, un nos lantánidos e outro nos actínidos. Isto a mediados, mirade que morre en 1863, o sea que isto pertence á primeira metade do século XIX. E este outro francés, este era de origen francés-alemán, pois fai algo parecido. Solo que en lugar de poñer familia 1, familia 2, así, hasta familia que sexa, pois pon nomes que se relacionan coas propiedades ou con algún dos elementos químicos correspondentes. Hai máis. Algúns que son os que aparecen habitualmente nos libros de textos, as tríadas de Dobereiner, a hélice telúrica de Champ-Courtois, as octavas de Newlands. Newlands, polo asunto musical, pensaba que os elementos tamén se comportaban hasta o octavo e o seguinte iba de baixo, era unha octava máis alta, como tema da música. E cando se ven todos os elementos que hai na época de Newlands e se ve como os dispón, se parece bastante a unha táboa periódica convencional. E, sin embargo, se reíronse moito del por... Non sei se se falou pola mañán do tema este da música, ven despois. Non sei se se vai tocar esta cuestión, así que prefiro deixalo porque seguro que
que van facer moito mellor. Bueno, todo este personal e máis xente dedicouse a clasificar. Casi se pode, como as facultades de química ou os centros de química vivían bastante separadas, obviamente, por cuestións que non fai falta afondar, pois cada un facía a súa química propia. E, de feito, era tan propia que, por exemplo, o ácido acético tiña 19 fórmulas distintas. Dependía do sitio. E, o sea, buscar unha formulación exacta de un lugar a outro, eso era dificilísimo, complicadísimo. Por iso que cada un tiña o seu sistema e os seus seguidores. Quero traer aquí o caso de Mateo Orfila por falar de alguén relacionado coa España do século XIX, século XVIII, século XIX. Mateo Orfila, que nace, depende, os baleares din que é Dalí, os franceses din que é francés, e é Mahón, sí. É Mahón. Exactamente, efectivamente. Eso. Sí. Non o nego. Entón, este é o máis cercano que temos a alguén de aquí, aunque só sexa, e cando digo de aquí, digo no ámbito do que é políticamente o Estado, que podería ter relación con tal. E aí vedes que algunha das familias que propón son tamén, casan moi ben co que temos hoxe este está nun libro del, e casan bastante ben con esa cuestión. Este Mateo Orfila tamén tivo moita influencia porque ele era un experto en toxicoloxía e tivo tamén bastante influencia en que de quen vou falar despois, que é Antonio Casares, que é quen, como dixen ao principio, como dixo Manolo Bermejo, nos trae a química á Universidade de Santiago. Non só el, pero ele é unha figura trascendental. E se entramos na lei periódica, temos que falar dos dous, que primeiro, que quizá por eso teñen, e por eso, bueno, podemos falar de Mendeleev con unha especial relevancia, porque son, tanto el como Julius Meyer, que este alemán, Mendeleev ruso, propoñen a súa clasificación, pero xa pensando que hai unha periodicidade, aí hai unha conexión latente entre os elementos que non son capaces de saber cal é, incluso se Mendeleev soubese ao final cal era a razón, pois levaría un serio disgusto, e xa direi despois por qué. E en 1860, isto que decía antes, de que en cada facultad, en Francia, pero dependendo da zona de Francia, en Gran Bretaña, en Alemania, en Italia, que se facía unha química especial e desconectada cos outros, en boa parte, son, sobre todo un químico alemán, que Culé, que nos sona a todos, porque é o que descifra por primeira vez o anel do benceno, é o primeiro que lle dá fórmula ao benceno, queren celebrar o primeiro Congreso Internacional da Química. E en esta cidade de Karlsruhe, en Alemania, en 1860. Aí se xuntan químicos de toda Europa e un español. Torres de Luna. Sí, quen dixo que sí? Torres de Luna. Bien. Daquela non había ningún postdoc español por aí pululando. É dicir, a química española estaba tentando poñerse a nivel europeo a finales do século XVIII, principios do século XIX. De feito, hai tres elementos químicos que son descubertos, digamos, por españois, aunque dous son en América, e aí hai discusións de si eran mexicano e si era español ou si era tal ou cual, pero sí que hai os hermanos Elúyar estos que son da Rioja e que descubren o wolframio. E o descubren, eles estiveron traballando fora, había postdoc españoles a finales do XVIII, principios do XIX, fora. E aquí había algúns químicos de fora.
nomeadamente, pois, Proust, que crea a Escola de Química en Segovia e que dá lugar a que haxa químicos españoles relativamente competentes ou competentes en relación á media europea. De feito, sobre todo no que eran os colexios de farmacia, que eran os verdadeiros lugares de ambiente químico onde se facía unha química práctica e onde se traballaba con os manuales e demais, hai unha boa presencia dos libros, sobre todo franceses, porque eran os máis fáciles de entender, pero ven a chegada de Fernando VII e desde 1808 prácticamente hasta 1832-33 que morre, pois, en fin, xa sabedes pola historia que pasa co país, que pasa cos afrancesados, moitos dos químicos, moitos dos científicos eran seguidores da ciencia francesa, así que son perseguidos, teñen que exiliarse, e a ciencia española pois, pegou un baixón do que prácticamente, pois, non sei se se pode decir que hoxe se está recuperando todavía. Probablemente a nivel estadístico os números dean a razón a eso. Por culpa disso. E non é que despois de que morrera este señor, pois a persoa que o sustitúe coa súa filla Isabel, as cousas foran moito mellor. Se empezan as guerras entre ela e o seu tío, son as guerras carlistas, e estamos outra vez coa mesma historia, así que dificilmente podía haber españoles estudiando no estranxeiro, e só hai un que vai ao Congreso de Karlsruhe, e para o que foi, case mellor que non fose. Porque non fixo nada especial, nin a súa presenza derivou en algún tipo de... Era o típico catedrático universitario, estos son en palabras de Pío Baroja, un señor engolado, que cando falaba en clase, pensade que aquela xente iba a clase vestida como se fora unha boda e no laboratorio estaba igual. E este señor, pois, non tivo ninguna contribución, é dicir, o Congreso de Karlsruhe pasou absolutamente desapercibido en España. E hai que pensar que nese congreso é onde un italiano chamado Stanislao Cannizzaro presenta o traballo de Avogadro e aí a química cambia totalmente. Porque xa o concepto de Avogadro de que existen as moléculas e que é o sérmolo do concepto de mol posterior vai ser fundamental. De feito, este Mayer di que chega á súa casa, empeza a pensar sobre todo o que escoitou nese congreso e era como se unhas cortinas caeran diante de él e empezar a ver, por fin, tantas cousas que él non era capaz de entender, ahora todos entendían, a partir desas ideas. Se iso tivese ocorrido aquí, pois, bueno, estaríamos falando da química de outra maneira. A ver que me vou enrollar moito. Meyer presenta en este traballo a súa táboa periódica e fixádevos que xa aparecen ocos. Ui, onde vas? Xa aparecen ocos aquí e aquí. Deixa lugares onde non parece case elementos, pero en algún lugar xa el pronostica que ten que haber elementos. Por tanto, Meyer tamén pronostica que va a haber ocos. En ese libro que vedes aí, en realidad o publican en 1870, pero isto xa o tiña escrito en 1869. Por tanto, hoxe poderíamos estar celebrando exactamente igual os 150 anos da mesma cuestión. El ordena os elementos por masa. E Mendeleev fai o mesmo. Mendeleev fai outro ordenamento, pero tamén os ordena por masa. E aquí hai en algúns sitios interrogantes que teñen que ver con que el dubida das masas, en algún lugar hai un interrogante por aí, aquí, por exemplo, vedes? E aquí xa claramente pon cal debe ser a masa dos elementos. En eso foi máis atrevido que Meyer, no sentido de que él era capaz de decir, de intuir que propiedades deberían ter os elementos que faltaban, non só o que faltaban, sino que cales tiñan que ter. Non me podo resistir, e que me teña escoitado falar desto, pois sinto que sexa repetitivo, non me podo resistir a decir que el, cando decía que elemento estaba debaixo, ou, por exemplo, despois, el cando colocaba o aluminio, e este, por exemplo, que estaba aquí, decía eca aluminio, que significa como debaixo, despois do aluminio, eca. E decía, teño que cortar, non? Pois non vos lo conto.
Ben, despois, no turno de preguntas, se alguén o quere preguntar, o respondo. Aí tedes a Mendeleev máis ou menos nesa edad. Estamos afeitos a ver un Mendeleev diferente. Esta é unha foto de Mendeleev aproximadamente nesa época. E ahora entrando xa en Galicia, pois hai que falar de Antonio Casares. Para él, estes son os seus referentes. Aí está Lavoisier e aí está Dumas. Tamén está Berzelius, que é quen lle pon as letras aos símbolos químicos. Dalton non quería letras, pareceulle unha vulgaridade poñerlle letras aos... Foi Berzelius quen empezou a poñerlle as letras que hoxe coñecemos dos elementos químicos. E ele escribe Casares, Antonio Casares entra na Universidade de Santiago prácticamente en 1840 e morre en 1888. Durante 48 anos, ele é a química. Ele é a química na Universidade de Santiago, así que hai que referirse a él para entender como a clasificación dos elementos e a súa posible periodicidade aparece. Estos son os elementos químicos durante a vida de Casares. No seu tratado aparecen non só os elementos que hoxe coñecemos e que finalmente se demostraron que existían, sino incluso algúns que durante esos anos do século XIX foron propostos e foron desaparecendo porque non eran elementos, eran mesturas de outros elementos. Entonces, pues aquí en este libro pues aparece el pelopio, el niobio, el niobio e el ilmenio son elementos que irían desaparecendo. El nos seus libros aparecen tabuas de elementos químicos. Esta aparece no Manual de Casares, o último que publica, a última edición de 1880, e aparecen nos grupos os elementos químicos máis ou menos coa disposición que temos hoxe na táboa periódica. E algunha cuestión, porque xa en 1848 di, estudiando estes corpos, estes elementos, según el orden indicado en esta clasificación, pudiéramos llegar al conocimiento de ciertas leyes generales y adelantar algo en la filosofía de la ciencia. Él sabe que algo ten que estar detrás de que esos elementos teñan un comportamento sunto. E aquí fala do flúor, que di que todavía non está illado, pero seguro que ten que existir, porque hai unha relación de comportamento con o cloro, co bromo e co iodo, que non debe ser unha cuestión menor. Nas súas leccións do programa de química, cando el dá clase, este último programa de química de 1883, xa aparecen as clasificacións dos elementos químicos, pero hai que decir que poderíamos caer no erro de realizar unha crítica descualificadora da química que se ensina na Universidade de Santiago no século XIX polo feito de que non se fai mención da táboa de Mendeleev. Realmente non se fai mención nunca. A primeira mención se fai xa morto Casares e en Barcelona por un profesor que saíra daqui da Universidade, ou que pasara un tempo na Universidade de Santiago, e empeza a falarse de Mendeleev xa no último decenio do século XIX. O Congreso de Calrúe, como dicen antes, Torre Muñoz de Luna era, e non tivo moita influencia, e as preocupacións da química española era a cuestión práctica, os medicamentos, os explosivos e demais, e a clasificación periódica, por tanto, foi adaptada moi lentamente polos libros de texto, porque en realidad xa había unha clasificación suficientemente operativa. E remato, esta é a primeira táboa periódica que se cree que existiu no ensino, que apareceu de casualidade en Escocia, e é de 1885, e nela, hai algún oco por aí que todavía son elementos químicos que refiren a proposta de Mendeleev, pero todavía non estaban descubertos. Finalmente, quero decir que o inicio da explicación da clasificación periódica é de Thomson. Thomson, co seu modelo atómico, empeza a poñer os electróns dentro, descubre os electróns, os empeza a colocar, e cando fai a súa clasificación de como están, empeza a visualizarse que hai unha repetición da estructura última dos electróns. Eso se asemella moito á configuración electrónica. Pero o primeiro que fixo foi Thomson, que non sabía nada de física cuántica, nin foi un tema do seu interese, e remato dicindo que non deixa de ser unha especie de ironía que sexan os electróns, a colocación dos electróns alrededor do núcleo, os que determinen os parecidos entre os elementos químicos, porque Mendeleev nunca creou nos electróns.
Mendeleev lle parecía unha pamplina que non tiña nin pé nin cabeza. Así que por eso dicen antes que, bueno, morreu antes de que a física cuántica finalmente, pois, así que morreu querendo que seguramente tiña razón. De acordo? Pois moitísimas gracias. Bueno, despois de escoitar a Ramón, non me queda máis remedio que recordar que eu fui un alumno do Tomás Rafuecas e cando falábamos en clase de Tolson, don Tomás decía: un momento, ciudadano, ¿usted a quién se refiere? ¿A JJ Tolson? JJ Tolson era o que estaba aí. Porque Tomás Rafuecas conocía por nomes aos científicos da súa época, porque era un científico de talla universal. Bueno, e agora Manolo nos vai falar outra cosa. Manolo Vicente, todos o coñecedes porque é o creador de Efervesciencia, é o único programa que temos en galego sobre ciencia no país e, por tanto, el vos vai a contar os seus problemas, a dificultad que ten a divulgación da ciencia en galego e, bueno, Manolito, adiante. Moi boas tardes. Me pediron que dese unha charla de 20 minutos para falar, divulgar o sistema periódico hoxe. Vou falar de divulgar cousas nas que me historiarei a divulgación o que é da ciencia, tamén algúns problemas que temos a hora de falar de química e algunhas cousiñas pequenas máis concretas do que é da táboa periódica. A primeira reflexión que vos quero facer parte dunha experiencia persoal. Temos unha asociación de divulgadores que se chama Divulgación, que ás veces nos gusta pois facer puntos científicos e facemos, pois imos onde está a xente e facemos cousas. E das primeiras que fixemos unha que foi en Lira, era un Entroido e fomos disfrazados. Eu, como teño un pasado químico, que recordei esta mañán coa charla de Manolo Bermejo, que tiene unha regresión ao pasado, como teño un pasado químico, pois dicín, bueno, pois eu me vou disfrazar de Mendeleev. Pero claro, foi un sonoro fracaso, porque ninguén sabía como era Mendeleev. Se o pensades, isto mellor ten máis importancia que parece. Nos iconos da ciencia, a química como ciencia, faltalle iconos universais e reconocibles. Por exemplo, a bioloxía ten a Darwin. Hai figuras de Darwin que son moi recoñecibles. Das primeiras fotos hai de Darwin e coa súa barba longa Darwin, todo o mundo, ou moita xente sabe quen é Darwin, vas a internet e hai memes con Darwin. Con Mendeleev non, vale? Podemos dicir o mismo de os físicos, o mundo da física, Einstein. Einstein é unha figura pop, vale? Quizáis na química nos falta esa gran figura pop, popular, que sexa como unha especie de imaxe de marca do que é a química. Eso probablemente unha cosa das que nos acontecen, das que nos pasan. Bueno, a táboa periódica dos elementos. Quizáis o que vou dicir non sexa moi novedoso no marco desta xornada, porque a mensaxe que quero contar é que detrás de todo eso hai moitas máis cousas das que se ven. E para ver esas cousas e para explicalas ao gran público, divulgalas, pois o importante non é o coñecemento de saberse de memoria a táboa, senón que está detrás deso. E todo o que se ven falando nesta xornada de a filoloxía que hai aquí, a historia que hai aquí, as guerras que hai detrás da táboa periódica e todo eso realmente o que é importante comunicar. E hai unha cousa que tamén é bastante básica, pero importante a hora de falar de comunicación da ciencia, é que eu estou falando de comunicación social da ciencia, non estou falando de comunicación entre iguais, entre pares. E da comunicación social da ciencia podemos distinguir varias facetas. Unha faceta que é a faceta da divulgación e outra faceta, por exemplo, que é a comunicación da ciencia que fai, por exemplo, o xornalismo científico, que son cosas diferentes, que ás veces misturamos. E a hora de falar do que se comunica socialmente da química ou da táboa periódica, o mellor, compre ter na mente esa diferenciación. En que escenario nos atopamos? Porque se falamos que queremos facer unha comunicación social da ciencia ou especificamente da química, tenemos que saber como é a sociedade na que vivimos e cal é a recepción, a actitude hacia a ciencia.
hai estudios destes. O estudio de referencia en España é o que fai a CECIT, que cada 2 anos fai estudios de percepción social da ciencia en España. O último é de 2018. É no que se dá unha idea do interese que ten a poboación española sobre a ciencia. Bueno, nos estudios anteriores poñía unha flecha hacia arriba como dicindo que iba para arriba, non? Ahora xa non a poden poñer, bueno, non ten así moita matemática, pero isto é, cando ti lle preguntas a xente cal destas cousas te interesan, queren ver se nomean entre eles a ciencia. E un 16% das persoas nomean a ciencia. Claro, un 16% da poboación, parece que pode ser unha cousa bastante realista. A seguinte pregunta ven rapidamente. A xente que o mellor non ten interese pola ciencia, por que non se interesa pola ciencia? Que pensades vos? Sí, perdón? Sí, sí. Vai por aí. Porque parece moi difícil. Mira, xa resolvimos. Porque non entende, 33%. Un de cada 3 non entende ou ten a percepción de que non entende. Vale, entonces esa é a primeira barrera coa que nos atopamos a hora de comunicar a ciencia. Bueno, a segunda cousa, a leo porque está moi pequeniña, nunca pensara sobre o tema. Non a necesito, pero hai unha serie de motivos polos que na sociedade a ciencia pois non é a primeira prioridade, tampouco digo que teña que ser. O que si é certo é que, inda que o interese é relativamente baixo, o que si é certo é que a consideración do labor que fan os científicos é unha consideración moi elevada, como prestixio social. De feito, se preguntan cales son as profesións máis importantes, e arriba están os médicos, os científicos, os terceiros profesores, e, ao final de todo, políticos e religiosos. É algo co que se pode xogar. Inda que logo, se ti vas preguntando se dedicarías cartos a investir na ciencia, aí xa cambian as cousas. Vale? Pero polo menos hai un certo, bueno, unha certa prestixio social. E logo tamén é interesante tamén saber como está, bueno, vos lo pregunto, como está chegando a ciencia a xente, cales son os cales polos que a xente se informa da ciencia, porque temos que ter en conta que moitas veces cando se fala de, por exemplo, de divulgación da ciencia, de comunicación da ciencia, moitas veces sempre se pensa en chegarlle aos nenos. Os nenos xa están no ámbito educativo. Teñen os seus profesores e están facendo moi ben o seu traballo. O problema é que unha vez que deixas o ámbito escolar, se non és un profesional dedicado á ciencia, como é ese contacto coa ciencia? Vale, como chega? Como pensades que chega? Por onde pensades que se informa a xente? Polo xornal, por internet, YouTube, sí. Por redes sociais, sí. Fundamentalmente imparable. Bueno, vivimos nun entorno digital é por onde fundamentalmente se informa a sociedade. Vale. Lamentablemente a radio está aí pequeniña, pero estamos aí. Pero bueno, tamén están os podcasts que metemos na parte de internet e xa está. Pero bueno, sí é importante telo en conta. Sigue sendo a televisión moi importante, porque en España o medio de comunicación que ten máis penetración de momento sigue sendo a televisión cun 85%. Pero da igual, como internet está así, rapidamente vai coller. Pero bueno, ese é o panorama no que estamos. Neste informe de percepción social da ciencia, a mí unha parte que me parece moi interesante a hora de ver cal a actitude da xente coa ciencia é este gráfico de aquí. Collen os perfis das respostas e os agrupan. E este é un perfil que sí que nos dá unha imaxe quizás máis interesante de como é a actitude da sociedade ante a ciencia. Hai unha parte importante que son desinformados, que basicamente é xente que non ten interese pola ciencia, entonces non está informada, pero basicamente porque non lle preocupa, vale? Esa historia. Hai unha parte de críticos desinformados. Aquí podemos meter a parte máis conspiranoica de xente que pensa que nos están a engañar e toda esta historia. E logo, a boa noticia é que hai unha actitude positiva contra a ciencia de máis do 50% da xente, que son os procientíficos moderados, que hai unha actitude bastante positiva cara a ciencia,
e hai os procientíficos entusiastas. Esos serían os que estades vos aquí, probablemente. Seríades procientíficos entusiastas, seguro. Vale. Que problema temos en isto? Quizáis, o problema que temos que moitas veces as actividades que se fan de divulgación ou de comunicación que chegan acaban chegando ao público dos procientíficos entusiastas. Vale. E a parte difícil é conseguir que os desinformados queran informarse. Vale? Ou conseguir que os... Bueno, e xa máis difícil que os críticos desinformados pues, vayamos cambiando cousas. Porque outra cousa importante neste aspecto, e logo creo que vou ir máis rápido porque senón me vai pasar igual que Ramón, unha cousa importante que nos estamos movendo a hora de comunicar na comunicación social da ciencia no paradigma de cultura científica. Hai anos o paradigma era de alfabetización científica. Queríamos que a xente aprendese cosas. O sea, que a xente volvese a pasar outra vez pola escola. Pero non se trata disso. Se trata de que a xente teña cultura científica. A cultura científica é entender cultura, definición práctica, entender o mundo no que vivimos. Cultura científica, o noso mundo científico-tecnolóxico, para entender o mundo científico-tecnolóxico no que vivimos, necesitamos de cultura científica. E iso é un cambio. Entonces, a conclusión logo, cando falemos da táboa periódica, que non queremos que a xente se saiba facer un crucillado de resolver a táboa periódica, pero sí que queremos que saiba como funciona a química, como funciona a ciencia e o que hai detrás. E iso é importante. Que haxe unha valoración, porque a xente que vota e os partidos políticos son os que logo reparten os cartos de I+D. Vale, para investigar. Entonces, bueno, se a xente ten esa cultura científica, probablemente poderá votar pois máis en consecuencia, non? Se pasen quizás, se preguntas a xente que se os tomates teñen xenes e hai xente que di que non teñen xenes, unha opinión sobre transxénicos non é unha opinión moi fundada. Bueno, imos aló. Dificultades, problemas que me atopo eu a hora de falar de química, en concreto, que temos en efervesciencia. Isto non nos pasou en efervesciencia. Este é Diego Peña e resulta que eu estaba facendo unha colaboración noutro programa, e estamos falando de un artigo que fixo Diego, que claro, que para quen lle gusta a química era un achado moi importante, que era que conseguían con microscopía electrónica poder ver o que se ven sempre nas fórmulas, que son os enlaces. O enlace é unha idealización, pero que eles cos seus microscopios electrónicos o podían ver. Entón, estábamos contando eso na radio. E tiña un compañeiro, xornalista, que preguntou, vale, pero teño unha dúbida previa. Que é máis grande, un átomo ou unha célula? Claro, pode parecer unha barbaridade, pero é unha cura de humildade. É unha cura de humildade porque hai un problema, que é o problema da escala, que damos por suposto que o noso interlocutor o está sabendo, e non sempre é así. Entonces, esa cura de humildade é dicir, bueno, cando estamos falando de química, aquí se misturan cousas. Por exemplo, incluso nos estamos copiando as metáforas. Na charla, na parte da nucleosíntesis, cando se fixo a comparación cos legos, foi fantástico, é moi fácil de entender. Pero o problema é que cando eu falei do descubrimento do premio Nobel hai 2 anos polas máquinas moleculares, tamén puxen a metáfora dos legos. Entonces, claro, non é o mesmo falar de legos para falar de quarks que falar de legos para falar de átomos. Entonces, xa estamos metendo aí un problema de escala, unha dificultade. Bueno, outra dificultade bastante evidente que esa se falou aquí, é dicir, esa mala sona do que é da química como ciencia, que ás veces chega a chamarse como quimifobia, vale? É dicir, que calquera cousa sintética é o antítese do natural e, polo tanto, é algo perxudicial. E iso é unha cousa que se vai cambiando, que no ámbito da divulgación hai moita xente que está facendo cousas moi importantes, pero é unha dificultade que seguimos tendo aí, que esa contraposición natural químico. De feito, eu, ás veces, teño feito así para o programa, unha historia de salir á rúa e dicir, bueno, aquí dentro destes envases hai un produto químico. Cal? Obviamente este. Cal destes 2 te beberías? Obviamente este. Vale? Nos 2 hai o mismo. Vale? Pero esa historia sigue moi metida, enseguida no noso ADN. De feito, eso podes buscar por internet,
hai como un xogo, isto fixeron dindo a un sitio e preguntar a xente si asinaban para prohibir o monóxido de dinitrógeno, porque é unha sustancia que hai centros de afogamento soano, que é unha componente principal da choiva ácida, que está nas centrais nucleares, que se utiliza nos potitos dos nenos, que se en contacto cos freos dos coches frean peor. Claro, todo o mundo firmando, sí. E bueno, claro, o monóxido de hidrógeno, pois é auga, vale? Entonces, eso unha parodia do que nos pode chegar esa sospeita de que todo que sexa químico é malo. Logo hai outra cousa que acontece, esta é unha colleita miña, non sei se é moi acertada ou non, que é o efecto Asteris no país dos godos. Non sei se recordades este Asteris, que van aí ao país dos godos, e Asteris está dicindo todo o rato, na aventura, ao Belis, que intente non entender, porque están falando en raro e é mellor que non entendas. Entón, a veces hai unha dificultade a hora de contar cousas de ciencia, a actitude da xente, da persoa, porque pensa que non vai entender, que é a máxima dificultade, entonces non hai ese primeiro paso inicial para decir, vou non escoitar. Ou non hai esa historia de empezar un programa de ciencia e digo, bueno, pois vou a cambiar, porque como máis de ciencia xa teño na miña cabeza pois unha serie de preconceptos negativos e entonces me vou. Entonces tens que superar esa reticencia inicial, que é un problema. O mellor logo, se logo xa metes a persoa, pois dicir, bueno, pois terei que buscar as fontes de información que sean asequibles aos meus intereses e aos meus coñecementos, e seguro que as atopas. Vale. Mais cosiñas. Outra cousa que xoga en contra, isto de parte dos propios medios de comunicación, e os estereotipos que se crean. Isto, por exemplo, son das Olimpiadas de Química en Galicia. Están collidas de prensa galega. Entón me falan de os 60 mellores cerebritos para este trío de cerebritos e preguntan ao gañador das Olimpiadas se é un cerebrito. Claro, di que non, ou se titulas directamente un cerebrito. Vale, este é unha dificultade. Bueno, como Manolo me está cortando, vou avanzar bastantes cousas. Entón, hai estes problemas a hora de comunicar a ciencia e a química en particular. Pero nos podemos facer unha pregunta. Cando se descubra o elemento 119 vai ser portada a 4 columnas da prensa, se sigue existindo eso? Non, non o vai ser. Será unha nota marxinal. Bueno, non o vai ser. Porque, digamos que como noticiabilidade, o que sería estrictamente a táboa periódica, pois ten un poder de convocatoria limitado. Vale? Aí nos físicos, pois, o bosón de Higgs, si, ou as ondas gravitacionais, pois obviamente, pois si ten esa gran noticiabilidade, pode ser unha nova de primeira páxina. O descubrimento do 119, cando chegue, pois, bueno, será unha cousa así pequeniña. Pero, bueno, é unha realidade que estamos. Pero, pola contra, o que sí é certo que desde o que é a divulgación, sí se pode estar chegando comunicando a táboa periódica. O mellor desde a parte máis noticiable, menos, pero sí se pode estar chegando. E, obviamente, para eso xa aproveitan estas conmemoracións que son moi boas para, precisamente, crear temas, crear tendencias, crear conversas. Por exemplo, ahora que estamos co ano internacional da táboa periódica, pois hai medios que o fan, por exemplo, os compañeros de Ciencia, aí están, hai iniciativas nas redes como Moléculas en galego, que tamén están aí metendo a química, ou, por exemplo, está o caso dos sellos. Bueno, non sei se alguén colecciona agora sellos, casi ninguén os colecciona, pero hai unha anécdota chula. Mirade, este sello, o primeiro de arriba, é conmemorativo deste ano, pero o anterior, de abaixo, habrá xente que lle soe, porque este é do ano 2007, que era o ano de Mendeleev, daquela. E aproveitando a conmemoración, tamén se quitou este sello. Este sello o fixo un químico de Alicante, Javier García Martínez, e fixo unha táboa periódica no sello empregando as cores de Mondrian. Eu, cando vin, me gustou moito. De feito, tive a oportunidade de entrevistalo. Pero, curiosamente, Débora García Bello, que tamén é química divulgadora, cando veu isto, empezaron a dicir ela a sangrar os ollos, porque Mondrian non empregaba o verde.
E entonces, claro, aí os lantánidos, pois, bueno, foi unha pequena metedura de pata. Cousas que acontecen. Aquí tedes a Débora, e quizáis Débora representa unha nova xeración de divulgadores nos que tamén se inclúe a química, porque no ámbito da divulgación é un ámbito que está medrando moi potente nos últimos anos, pero a presenza da química era unha presenza bastante cativa, bastante pequena. E temos casos como os de Débora que están pois poñendo a química tamén no seu lugar no ámbito con outras ciencias. Bueno, hai libros de tatatán, papapam, e sabes que Manolo me langa, comento unha cousiña máis. E entonces a importancia de como contar a táboa periódica, isto é unha cousa que me aconteceu hai moi poucos meses, que fixemos un programa no Monte Meme, invitados pola Asociación de Recuperación do Monte Meme, e visitamos unha mina de wolframio, estivemos empezando aí a facer espeleoloxía e visitando pois a mina. Entrevistamos incluso, bueno, levábamos aí a xente con Vidal Romaní, fixemos aí con mineiros, explicamos a historia do wolframio desde o punto de vista químico. Desde o punto de vista químico, a importancia que tivo en Galicia, tamén a controversia do nome, os usos, as aplicacións, e fixemos unha parte divulgativa desa. Sin embargo, nas redes sociais, houbo que nos criticou moito por, facendo un programa sobre a minaría do Monte Meme, non abordar a problemática que teñen as actuais balsas de lodos que están no Monte Meme, que non era o programa que íbamos a facer. Que nos quere dicir de todo isto? Que, bueno, que tamén hai unha controversia, hai unha serie de conflitos que tamén están incluso detrás da química, da táboa periódica, nos que tamén hai que contar e que tamén pois, hai que, bueno, que explicar. E, bueno, vamos a dejarlo. E quizáis, porque Manolo me lanza, tal, como colorario final, pódese comunicar moita táboa periódica, moita química, pero o importante é ter ese paradigma de que falaba antes de cultura científica e de que non queremos que a xente alfabetizalos, senón que saiban o que está detrás e, sobre todo, o que estamos traballando é o interese e a actitude pola química e pola ciencia. Vale, moitas gracias. Bueno, Sergio, a desfilar. Xa vichedes o interesante que é escoitar a Manolo, escoitado en efervesciencia porque teredes a oportunidade de aprender moitas cosas sobre a ciencia. Quedan moitas preguntas, o tempo é corto, como sempre ao longo do día vos estou dicindo que o que queremos é presentar temas para que veades de que se fala de química en Galicia e despois nas preguntas podedes preguntar o que queirades. Quen ven agora é un amigo ao que me é moi difícil presentar, porque levamos máis de 50 anos de vida en común. Bueno, en común que a súa muller. Victorita, que está ali presente. Somos compañeiros desde o primeiro curso da facultad. Cando pensamos que elemento químico traer aquí ás xornadas, pensamos de moitas cousas. Pensei sobre o ouro, sobre o wolframio, de que levades coitado moito tempo, pero nos pareceu que era tan trascendente o mercurio. Primeiro porque mercurio é elemento típicamente español, como xa contachedes varias veces, escoitachedes varias veces decir. O mercurio é un elemento trascendente na historia da metalurxia española. E temos a sorte de que Sergio é un especialista, leva casi toda a súa vida dedicado ao mercurio. De modo que vos vou a presentar a química do mercurio dunha maneira moi atractiva. Boas tardes. Vamos a ver. Facede, como decía un gran amigo noso, lamentablemente xa non está aquí, facedeñe a raíz cúbica como mínimo a todo o que acaba de decir Manolo. É dicir, eu teño efectivamente unha certa pasión por este elemento e non son o único, porque como vedes, a primeira proxección recolle unha frase do profesor Felipe Calvo, foi catedrático de metalurxia da Universidade Complutense, lamentablemente xa non está con nós, era un sabio na metalurxia, sobre todo na metalurxia
dos españois, e que di que o mercurio é o metal máis singular e máis español. Isto último sona un pouco a Vox en estos momentos, pero, sin embargo, o que quería decir é que, efectivamente, como veredes, este é un elemento moi ligado co país. Bueno, en primeiro lugar, vamos a facer, como non, estamos falando da tabla periódica, vamos a facer unha ubicación do elemento na táboa. Lamentablemente, non puiden usar a táboa que se presentou esta mañán aquí, porque non tiña esa táboa no momento en que preparei isto, pero, bueno, en calquer caso, este é a táboa da Real Academia, a Real Sociedade Española de Química, en galego, que tamén está aí. Bueno, como vedes, o mercurio está no grupo 12 da táboa, e xunto cos elementos máis lixeiros, din e cadmio, e co elemento sintético copernicio, forman o grupo 12. Sabedes tamén que o símbolo e o nome non coinciden, pero non vamos a entrar en eso porque o tempo é efectivamente moi escaso. Tedes o fermoso libro que publicaron o profesor Bermejo González de Maneiro recentemente, onde se recolle a razón por que non é MR, por exemplo, se non é HG, e porque o nome ese de Mercurio, si ven do planeta Mercurio, si ven do deus menor Mercurio, mensaxeiro dos dioses, hai unha interesante discusión aquí que non é o momento de encontrar. Eu sí quería dicir un par de cousas moi pequeniñas en esta especie de prólogo, moi pequeniñas sobre a ubicación do grupo na táboa, porque iso sí que creo que é interesante. Se recordades a táboa que se presentou esta mañán, o grupo está xusto na fronteira dun bloque de elementos na esquerda, que se coñece habitualmente como metais de transición, e un bloque da dereita, que son metais ou elementos dos grupos principales. Entón, houve sempre unha polémica de onde ubicar o grupo do mercurio, se eran realmente metais de transición ou eran metais dos grupos principais. Bueno, esa polémica reverdeceu un pouquiño no ano 2007, cando a revista Andevante Chemie publicou un artículo con un título un pouco escandaloso, que decía: o mercurio é un elemento de transición. Bueno, vamos a ver. Esa era unha exageración absoluta, porque o que publicaban ali era un experimento donde decían que prepararan tetrafluoruro de mercurio. Pero prepararono nunha matriz de gas noble, prepararono nunha cantidade minúscula, e os compostos non son como os elementos químicos novos. Hai que preparar unha cantidade razoable que permita unha identificación tamén razoable. E identificarono cunhas febles bandas de infrarroxo, e ninguén puido reproducir o experimento. Eu saiba, o mellor no ano 18 ou en este ano, alguén foi quen de facelo, non? En calquer caso, en opinión de moitos expertos, aínda que eso fora certo, eso non significa que o mercurio sexa un elemento de transición, senón que, máis ben, sería unha anécdota na súa química. A química do mercurio móvese nuns estados de oxidación en donde a subcapa D está completa, de acordo ca definición da IUPAC de elemento de transición, pero significa que non deberá de ser considerado tal. Pero é unha polémica na que non quero perder moito tempo, simplemente apuntala aquí. E pasamos rapidamente ao descubrimento, porque isto sí que fixeron fincapé esta mañán na importancia que ten o ubicar os elementos cando se descubriron, quen o fixo, porque iso ten unha importancia e un impacto, sobre todo, a nivel pedagóxico, non? Pois ben, aquí non podemos facer, xa sabedes, non podemos facer, porque Mercurio é moi anterior á humanidade. É dicir, o Mercurio emítese á superficie terrestre por medios naturais, esos medios xa funcionaban cando o home apareceu. Logo, o encontro entre o Mercurio e o home non se pode datar, aínda que algunha xente o data, e di 3.500 anos antes de Cristo, 4.000 anos antes de Cristo. Bueno, eu prefiro, en este campo, unha bonita e imaginativa creación do profesor Ciro Arribas, finado profesor de Química Analítica da Universidade de Oviedo, que imaginou como se atopou o primeiro homínido ou o primeiro homo ou muller, como se atopou co mercurio en un momento determinado da historia. Ele imagínase nunha cova kárstica, en donde hai un home ou unha muller, como vedes aí unha muller que está pintando, a famosa teoría moderna de que as pinturas rupestres fixeron realmente as mulleres, non os homes, e de repente hai un pequeno sismo. Ese pequeno sismo move a cova e fai unhas crebas no teito. E polas crebas do teito empeza a caer un líquido brilante de color blanco grisáceo que cando chega ao chan da cova
espállase en miles de gotas que escapan correndo e se meten en todos os recunchos que hai da cova. É de supoñer, como di o profesor Arribas, que inmediatamente a persoa que estuvera vendo eso saiu correndo detrás das gotas, acercouse a elas con temor, pero pouco a pouco foiñe tocando. E foi recollendo algunhas e puxoas na man e dixo: aleluya, isto non é auga, isto non molla. E de repente moveu un pouquinho a man e as gotas, volveronse a escapar. Eu digo que este foi o primeiro momento imaginativo que nunca se poderá comprobar se é certo, no que o home, a humanidade, a sociedade, fixo un contrato con Mercurio. Un contrato que prácticamente durou hasta finales do século XX. E vades saber que no século XX, a finales, rompeuse por unhas razóns que eran inesperadas en estes momentos. Pero bueno, a sociedade non puido relacionarse con Mercurio simplemente a partir deste Mercurio esporádico en estado nativo que podía aparecer en un momento. Eso é unha pequenísima cantidad. Por sorte, inmediatamente descubriron un bonito mineral fortemente coloreado, que é o sulfuro de mercurio, que se chama cinabrio, e tamén aprenderon moi rapidamente que quentando a unha temperatura moderada en presencia do oxígeno, ese mineral liberaba o mercurio, que logo condensaba nas partes frías e podía ser recollido, e inda que eles non o sabían, formaba simultaneamente SO2. Ben, cuidado que a foto é unha foto de cinabrio recolectado na mina de Almadén, e que en estes momentos está no Museo de Minas de Madrid. Digo que xa que falamos do cinabrio de Almadén, pois podemos pechar este pequeno preámbulo sobre o metal falando un pouquiño de Almadén, para que vexades como en efecto é certo que este metal ten unha fortísima relación con España. Bueno, xa sabedes que Almadén é unha cidade de Ciudad Real, en aquel momento unha pequena cidade, pero en estes momentos unha cidade razonablemente grande, pero en crise, que está asentada encima do maior xacemento do mundo de cinabrio. O maior xacemento do mundo. Esténdese por debaixo da cidade e todo ao redor. E a parte na comarca hai moitísimos outros partes dese xacemento. Non? De feito, o nome Almadén ven do árabe la mina, porque xa os árabes decían xo, é a mina que hai aquí debaixo. Bueno, esa mina funcionou ata o ano 2000. No ano 2000 pechou a extracción de cinabrio e venderon hasta o 2003 os fondos que tiñan acumulados de mercurio. En 2003 pechou definitivamente. En 2008, con diñeiro da Comunidade Europea, abriuse un parque temático mineiro, que agora está a disposición do público, precisamente para dinamizar a comarca que quedou prácticamente fundida co peche da mina. Entón, se vades ali, en algún momento, pois vos enseñarán, en primeiro lugar, as instalacións da antigua mina. Por exemplo, as bocaminas, as entradas dos pozos. Esta é unha fotografía do pozo de San Aquilino, pero hai moitos máis pozos. Tamén vos enseñarán os fornos de Bustamante, que son unha imitación dunhos fornos que outro español desenvolveu en América, e que son os chamados fornos de aludeles que permitiron un avance moi importante na beneficiación a partir do cinabrio do mercurio. E vos contarán a historia, como estas minas sirven mercurio ou serviron mercurio desde, polo menos, os cartaxineses que as explotaron, os romanos que tamén as explotaron, e, como non, o Imperio Español, que levou na América os seus barcos, ben empaquetadiños en frascos de vidro, pero frascos de vidro protegidos, e utilizaron na explotación das minas primeiro de México, despois de Perú, hasta que se descubriron tamén en América xacementos de cinabrio empezaron a ser explotados. Pénsase que un tercio de todo o mercurio que empregou a humanidade desde o principio dos tempos procedeu, mellor dito, desta mina. Iso quere decir que é moi importante. Pero bueno, nós íbamos a falar aquí das facianas do mercurio, non íbamos a falar da historia do mesmo, e vamos a empezar contando algunhas cousas das facianas. Ben, aí tedes as facianas do mercurio máis ou menos simbolizadas por unhas cariñas das que xa estamos todos moi acostumados a ver, e que inclúen prácticamente todas as posibilidades coñecidas, excepto o mercurio 4, que din os que prepararon o tetrafluoro de mercurio. Bueno, en primer lugar está a cariña máis sorriente de todas, que é o mercurio metal. O mercurio metal é un metal engaiolante. É dicir, un o ve e pensa ir con el de troulada, porque realmente é un tío
móvil, afable, simpático, brila moito, móvese, en fin, é unha cousa como moi impactante. É un líquido, pero un líquido moi denso. Botamos en riba un cacho de ferro e o cacho de ferro flota. Digo, que barbaridade, que líquido máis bo este. Incluso había, e ainda está, na rede unha foto da Axencia Americana en donde había un tío sentado, de traxe, corbata, con zapatos, sentado encima dunha gran piscina de mercurio. Desapareceu, porque iso non é moi recomendable en estos momentos. Tamén hai algunha foto dos visitantes de Almadén que metían a man na piscina de mercurio e remexían e tal, de, que ben e tal. Non é recomendable en absoluto. Entón, esa cariña, que ademais ten a propiedade de disolver metais preciosos, os aliaxes que forma son moi útiles, de feito toda a metalurxia artesanal que en estes momentos se fai do ouro, se basa nesas cousas e tal, todo iso fai esta forma química, a forma estado de oxidación cero, moi atractiva, de esa cariña moi simpática. Logo debaixo, por non enrollarnos moito, está o mercurio 1, que volve a ser sorprendente. É dicir, o mercurio 1 nunca está solo. Si se forma, sempre se forma cun compañeiro. É dicir, que o ión mercurio 1 non é mercurio 1, é mercurio dúas veces con dúas cargas positivas. Por qué? Porque van sempre como as antiguas parellas da Guardia Civil, non? Unidos por un enlace e van xuntos, de tal maneira que non se separan. Iso é unha cousa realmente sorprendente ou simpática. Non hai moita química neste estado de oxidación. Poucos compuestos son estables, pero hai a suficiente como para que ese estado máis un sea significativo. Aí esa cariña sonrinte, non é tal como metal, pero bueno, é simpática. Logo ven o estado de oxidación 2, que é o máis abondoso. Para a química máis importante do metal está nese estado de oxidación. Parécese aos outros elementos do grupo, o tin e o cadmio, os máis lixeiros, pero non de todo, non de todo. O mercurio aí tamén ten unha forte personalidade. Poñemos unha cara máis ou menos seria para que quede claro que é máis normaliño, pero vamos, sin que chegue a ser absolutamente normal. E logo tedes aí ao lado unhos compostos, en este caso a cariña, unha cariña como demudada, que está chorando, que está pedindo perdón, que é a dos compostos en donde se forma un enlace carbono-mercurio. Hai dous tipos de compostos, unhos que teñen un único enlace, que se chaman derivados monoórgano-mercúricos, outros que teñen dous, que se chaman diórgano-mercúricos. Ben, todos estos son, incluído o metal, fortemente tóxicos. Pero pese a iso, hasta que apareceron os da cariña chorosa, pese a iso, a sociedade tuvo un acordo co mercurio, aceptou as súas eivas e aproveitou as súas ventaxas. E a relación foi excelente. Pero cando apareceron estos compostos organomercúricos na metade do século XIX, as cousas mudaron de xeito significativo e iniciouse o divorcio. Esta é a tese que vou intentar defender e convencervos dela no que queda de charla. Ben, desos compostos organomercúricos, os máis perigosos son os que teñen grupos alquilo. Aquí temos algún orgánico significado. E dos que teñen grupos alquilo, aqueles que teñen os grupos alquilo máis lixeiros. E daqueles que teñen os grupos alquilo máis lixeiros, os que teñen grupos metilo. Esos son realmente os perigosos e, aínda sendo todos tóxicos, os que son hipertóxicos, e veredes que mudaron a percepción da sociedade con respecto ao mercurio de maneira brutal, non se pode decir de outro xeito. Vamos entón a falar do protagonista. O protagonista, pois, vai a ser o catión metilmercurio. Aquí tedes unha representación simbólica do que é o catión. A parte de arriba, que leva o gorro, a cabeza, é o átomo de mercurio, que, como vedes, ten pinta de tolo, de un pouco virado, que está realmente feito unha porquería. O corpiño verde, con botóns, ese é o carbono, e logo despois penduran dai tres pernas pequeniñas que son os tres átomos de hidróxeno. Isto ten unha carga positiva, é dicir, isto non se xera solo, ten que ir acompañado dun anión, unha carga negativa ou outra anión que compense esa carga. Vamos a ver cando aparece. Bueno, pois aparece en Londres, como vedes, en 1850 e 1860. Vamos a ver por que esa imprecisión. En ese momento, nun instituto, Royal Institute, donde traballa o profesor Frankland, prepárase o primeiro composto de metilmercurio coñecido a través dunha reacción relativamente simple. Non vamos a entrar en eso, en como é a reacción, pero case que se prepara ioduro de metilmercurio.
Repito, anos 50. Nos anos 60, dous investigadores están traballando no mesmo laboratorio, pero non xa baixo a dirección de Franklin, preparando dimetilmercurio, é dicir, o composto diórgano mercúrico que en vez de ter un enlace carbono-metilo, ten dous enlaces, perdón, mercurio-metilo, ten dous enlaces mercurio-metilo. Por un descuido dun deses investigadores, espalla por enriba da vitrina o dimetilmercurio, intentan amañar a desfeita como poden recollendo, toda presa, e contamínanse. Un deles morre en menos dun mes. O outro morre máis tarde, pero morre. Co cual se produxe unha especie de alarma casi religiosa sobre este tipo de compostos e deixouse de traballar en eles. Deixouse de traballar en eles hasta chegar aos anos 80. E fixadevos que pouca memoria temos que en 1914 xa se vendían compostos de metilmercurio como fungicidas para tratar a semente. Logo, iso quere decir que os homes somos absolutamente descuidados. Descuidados sempre e desmemoriados tamén. O noso protagonista faise famoso un pouquiño máis tarde, pero faise famoso, veredes de que maneira. Nunha das illas do Xapón, esa illa que aparece aquí remarcada na parte de abaixo da primeira fotografía, a illa de Kyushu, que é a terceira en extensión do Xapón, en esa illa hai unha cidade que se chama Minamata. Como vedes, cando se vai aproximando o obxectivo do mapa, e ao lado desa cidade de Minamata había unha fábrica do xigante xaponés Chiso. Esa fábrica fabricaba acetaldeiro. Non imos a entrar ni como fan, ni como non fan, porque non temos tempo para iso. Pero en calquer caso, sí, os podo decir que cando nos anos 50 Chiso cambiou o sistema catalítico, emprégase sempre, en este proceso, emprégase sempre mercurio, sulfato de mercurio, 2, como catalizador. Cando cambiaron o proceso, por as razóns que non veñen ao caso, pois introduxeron un factor letal e que de repente o proceso industrial empezou a xerar metilmercurio. A imaxe te copyright, o digo non é unha imaxe pública, é unha imaxe privada. Non é para meterme contigo. Total, que o metilmercurio foi xunto cos outros refugallos ao fondo da baía de Minamata. Fixadevos que, de acordo cunha estimación do ano 2015, a industria de Chiso verqueu de 70 a 150 toneladas de mercurio, pero 0,6 a 6 toneladas de metilmercurio na baía. Obviamente, produxose o que cabía esperar. Unha amplificación do metilmercurio a través da cadena alimentaria, primeiro o plancton, despois os peixes pequenos, logo os peixes grandes, os que vivían na ribeira empezaron a comer esos peixes e de repente disparáronse os ingresos no hospital primeiro de Minamata e despois nos hospitales do país. Ninguén sabía que era o que pasaba, porque era absolutamente, impensable que aparecera ali metilmercurio. E, sin embargo, xa se sabía, porque xa en Alemania houbera intoxicacións de procesos industriales semellantes, pero en Xapón non o sabían, e, por tanto, empezaron a dar paus de cego. Primeiro concluíron que tiña que ser un metal, empezaron a decir sería talio, si sería non sei que, sería non sei cuánto. O caso é que os enfermos que ingresaban no hospital, tiñan os mesmos síntomas, tremores nas extremidades, dificultade para coordinar o movimento, dificultades para falar, provocabañes sordeira, provocabañes efecto túnel na visión, todos tiñan o mesmo. E cando a intoxicación era grave, morrían, sin máis. Bueno, viñeron expertos de todas partes. A Chiso dixo que ela non era, faltaría máis, non sei que, discutiu, tal, foron a... Bueno, vamos a poñer unha foto despois, vamos a poñerse. Primeiro, os efectos indican simplemente que o tóxico está afectando o sistema nervioso central, sobre todo está afectando as zonas relacionadas cas funcións sensoriais e cas funcións motoras, pero o problema é que nos nenos que tamén se intoxicaban, descubriuse que podían ser intoxicados pola nai, no ventre da nai, cando a nai estaba embarazada. Era incluso posible que a nai non mostrara síntomas e, sin embargo, os nenos, cando naceran, tiveran fortes eivas. Por qué? Porque os cerebros estaban desenvolvéndose en ese momento e o ingreso do tóxico da nai a través do cordón umbilical pois provocouñes moi serios problemas. Despois vamos a ver un exemplo fotográfico, claro está. E o mesmo aqueles que eran alimentados pola leite materna nos primeiros meses, tamén a través da leite se podía transmitir o tóxico. Bueno, tardouse hasta
o ano 68 por parte do goberno xaponés en recoñecer que o tóxico era metilmercurio e que o responsable era a fábrica. E desde entón siguen problemas de tipo de xuizos para as víctimas, intentar que lle recoñezan que son víctimas dese problema e que, por tanto, merecen ser indemnizadas. Esta é a foto que vos quero poñer, que me parece unha foto máis esperanzadora que as que fixo Eugene Smith. Eu non sei se coñecedes o libro de Eugene Smith. Eugene Smith foi un fotógrafo reporteiro americano que foi a principios dos anos 70 a Minamata e fixo unhas fotos que son impresionantes, preciosas. Nas miñas clases empregadas, pero son moi impactantes. Moi impactantes. A única que é un pouco, digamos, compensadora é cando se ve o director, o presidente de Chiso, sentado no xuizo que lle estaban facendo, sudando a gota gorda, e o axudante limpándolle con un pano a frente do que sudaba. Pero o resto, é dicir, as figuras dos nenos que fotografiou Eugene son terribles. Aquí hai un pouco máis de optimismo, non moito. Como vedes, trátase dun médico do hospital de Menshuyen, que foi un hospital especial que se fixo para o que en aquel momento se chamou enfermedade de Minamata, despois se supo que era simplemente unha intoxicación por metilmercurio, e un dos nenos que naceron crebados por culpa da intoxicación no ventre materno. Como vedes, hai boa relación entre eles, hai unha sonrisa, hai, de alguna maneira, unha certa esperanza, pero non deixa de ser, como podedes ver, no estado do agora xa xoven, non deixa de ser un problema. O segundo aldabonazo produxose en Irak. Irak xa tivera 2 brotes de intoxicación por metilmercurio, pero na casa do pobre sempre chove polo menos 3 ou 4 veces, entón volveuñes a tocar esta vez dunha maneira terrible. Estamos no inverno do ano 71 ao 72. Había unha fame negra no campo de Irak terrible. Entón o goberno de Irak decidiu mercar semente para plantar en México. Semente de trigo e de outras cousas, pero sobre todo semente de trigo. Os proveedores mexicanos, como a semente tiña que viaxar meses nos barcos, e iso era un peligro, sobre todo por os fungos, decidiron recubrir a semente de antifúnxicos de metilmercurio. E tintaron a semente de rosa para que quedara claro que aquela semente era unha semente que só servía para sementar, que non podía ser empregada en comer. Incluso anunciaron nos sacos, decían, non para uso tal. Claro, os iraquíes, o castelán, dominaban un pouco, e, por tanto, polos sacos non se puderon enterar. Pero o goberno iraquí sí advertiu os campesiños, cando lle dou a semente, porque lle regalou, que non podían comela. Pero xa sabedes, hai alguén que o conta así, xa sabedes que os campesiños solen ser desconfiados, sobre todo do seu goberno. Entón dixeron, bueno, que fame que fai, temos aquí isto, que ainda non podemos plantar, que estamos en pleno inverno, vamos a dar aquí aos cans a ver que pasa. Fixeron fariña, diron aos cans, e os cans encantados. Aquilo non pasa nada. Porque non sei se sabedes que o metilmercurio é terriblemente revirado. Podes tomalo e os síntomas de intoxicación non manifestarse en meses. Hai pouco intoxicouse unha profesora americana con pinchazo fortuito nun guante ou traballar nunha caixa seca, esta vez con dimetilmercurio, iba a facer unha referencia de RMN, pinchouse, tardou meses, ao cabo dos meses morreu fulminante. E foi un caso que tuvo moita repercusión. Bueno, o caso é que eles comeron. En decembro do 71 e sobre todo en xaneiro do 72 empezaron a fluir xente intoxicada aos hospitais de maneira terrible. O réximen intentou disimular a pandemia tóxica, se lle podemos chamar así, pandemia tóxica. Pero observadores, digamos, independientes, cifran o número de mortos, o número de afectados, perdón, en 100.000 e o número de mortos, polo menos, en 10.000. Esa é unha cousa, unha verdadeira animalada. Logo, houve que concluir, bueno, vamos a ver, habrá que deixar de traballar cos derivados de metilmercurio e prohibiuse a súa fabricación. Por fin, deixaron de empregarse como fungicidas non inmediatamente, pero bueno, foi decaendo, tal, en estos momentos xa non se empregan. Pero quedaba outra sorpresa, que eu lle chamo, bueno, houve outros casos, non vamos a entrar en ese, porque estou-me pasando de medo. Houve outra sorpresa que eu lle chamo a conexión sueca, porque de certa forma foi unha conexión que puxe de manifesto que as cousas non eran tan fáciles
de resolver. Nos lagos de Suecia, nos anos 60, empezaron a aparecer concentracións moi altas de metilmercurio nos peixes e tamén nas aves que depredaban neles. Aquilo era sorprendente, porque se ben é certo que algunha industria verquía mercurio aos lagos, é dicir, mercurio 2, o que agora se chama mercurio inorgánico, e non mercurio organometálico, non había nadie que verquera mercurio organometálico. De onde saía ese metilmercurio? Pois ben, os investigadores suecos, Jensen e Jarnelov, descubriron quen o facía. E descubriron que as bacterias reductoras do sulfato, por exemplo, de sulfovibrio gigas, que vivían nos fondos lacustres, eran capaces, porque tiñan a capacidade de metilar o mercurio 2 e formar con el metilmercurio. E daí saía o metilmercurio que entraba nos peixes. Claro, isto era unha cousa moi grave, porque no ano 81, outros dous investigadores, Topping e Davis, demostraron que as bacterias non necesitaban un fondo sólido, como o fondo do lago ou o fondo do mar. Podían facer a metilación en columna de auga. Claro, a columna de auga é un sistema metilante moito menos efectivo, pero como hai tanta auga, pois, imaginadevos por un momento os centos de bacterias, miles, millóns, trillóns de bacterias, todos metilando nas columnas marinas, pois eso pode ser unha orquesta sinfónica absolutamente dramática. Por que o fan? Bueno, pois que teñen posibilidades, podemos entrar, teñen un par de xenes que expresan un par de proteínas, as proteínas teñen, bueno, en fin, é unha historia longa e, por tanto, digamos que o que temos que sacar daqui é a conclusión de que non vale deixar de fabricar metilmercurio, porque mentras o deus Mercurio este solto por aí, hai metilmercurio, porque haberá as correspondentes bacterias que metilan o mercurio 2 e, por tanto, que están producindo metilmercurio. Conclusión, hai que eliminar o mercurio. E aquí sí que o divorcio entre a sociedade e o mercurio foi total. No ano 2001, a ONU encargoulle a súa axencia para o medio ambiente, en concreto o Consello de Administración do Programa das Nacións Unidas para o Medio Ambiente, encargoulle que buscara un convenio que tuvera como fin a eliminación do mercurio en todos e cada unha das súas utilidades. De feito, unha vez que se chegou ao convenio, o convenio vese moi mal seguramente desde aí, o artigo 1 do convenio que di o obxectivo do presente convenio é protexer a saúde humana e o medio ambiente das emisións e liberacións antropoxénicas do mercurio e dos compostos de mercurio. Fixadevos que di antropoxénicas, porque o que non podemos facer é eliminar as emisións naturais de mercurio que seguirán funcionando mentre a Terra sea Terra. Pero as antropoxénicas, as nosas, sí. Bueno, traballouse moi duro en isto, e no ano 2013, en xaneiro, asinouse en Xinebra por parte de 140 países, asinouse o preconvenio. E logo, en outubro, fíxose unha asinatura formal en Kumamoto, que é onde está a cidade de Minamata, en honor precisamente a Minamata. E o convenio se chamou o convenio tamén de Minamata. Estou rematando. O convenio entrou en vigor pois o 15 de agosto do 17. Anteayer, non fai moito, pero xa entrou en vigor. En estes momentos comprometéronse do orden de 104 países, non? Dos 140 iniciais, digamos que ratificaron o acordo nos seus correspondentes órganos legislativos 104, e van aumentando, pero en calquer caso está xa asinado. España está metida aí, toda Europa está metida, Estados Unidos está metido, China tamén está metida, logo hai un compromiso serio a hora de eliminar o mercurio. E que mercurio hai que eliminar? Bueno, pois en primeiro lugar, ainda que aí debía de verse en vermello, pero se ve, primeiro que hai que eliminar é o mercurio primario. Non se pode minar mercurio. E as minas pecharon. Quedan algunhas pouquiñas en México, en Perú, tamén no sudeste asiático, pero prácticamente non queda nada. Almadén xa pechara. Pero de todas formas, se non hubiera pechado, teria que pechar. Por tanto, primeiro, fora mercurio primario. Non se produce máis mercurio de mina. Acabouse. Segundo, que hai que liquidar? Bueno, pois aí tedes un diagrama de tarta, que supoño que non veredes en absoluto, pero eu axudareivos un pouco mostrándovos cal son as fontes de emisión máis importantes en estes momentos.
Isto é un documento da ONU tomado de datos de 2010. Hai un xa de 2015, é parello, non é igual exactamente, pero parecese moito. Por tanto, este nos pode servir perfectamente. Estes son as emisións ao aire. Habría que sumar as emisións á auga e as emisións á terra, que tamén as hai, e tamén están contabilizadas, porque hai modelos para facelo. O punto de emisión máis importante, a minería artesanal de ouro e as pequenas explotacións. Segundo, as fontes que queiman carbón, sobre todo as centrais térmicas que queiman carbón, emiten moito mercurio. Terceira, as producións metalúrxicas de metais non ferrosos. E cuarta, as cementeiras. Solo por curiosidade, fixadevos que as nosas tan denostadas industrias clorososa teñen un pequeno cuarterón, pero non é moi grande, pero teñen tamén a súa participación. Entón, solo por curiosidade, eso de cremación quere decir as cremacións humanas. A xente que leva nos implantes unha cantidad de mercurio, porque aínda que pensedes outra cousa, se sigue empregando mercurio nos apaños das dentaduras, sobre todo en Europa, aquí en España xa menos, pero sobre todo en outros países de Europa. E iso, cando van a cremación, pois todo iso sale ao aire, non? Como vai isto? E con isto remato. Bueno, pois o das explotacións de ouro a pequena escala, fatal. Fatal porque, claro, prodúcense ese tipo de explotacións, sobre todo en Hispanoamérica, en África e sobre todo no sudeste asiático, en países que son moi pobres e que moita da poboación non ten outra posibilidade que buscar as áreas auríferas e dedicarse a beneficialas disolvendo o ouro en mercurio e logo, incluso con un soplete, evaporando o mercurio directamente ao aire quedándose co botón de ouro. Respirando el, a familia, os fillos, todo eso. Eso resulta prácticamente imposible erradicalo nestes momentos. Por qué? Pois porque os gobernos que hai ali son febles e, sobre todo, porque estas explotacións non teñen permiso de ninguén. Son explotacións absolutamente salvaxes. Os seguintes son as industrias clorosas. Aquí hai optimismo a mazo. Están cambiando todas a tecnoloxía, as que utilizaban cátodo de mercurio e as que non o cambian, pechan. El noso pechou, 17. Era xa de un... xa non era de Ence, era xa de un gran industrial portugués. Non sei se hinchado por as pegas que lle poñían para seguir ali ou polo que, comprou en Torrelavega outra fábrica e vai a invertir en ela 25 millóns de euros para cambiar a tecnoloxía de membrana. E das 10 que había en España, pois prácticamente ou xa viraron a nova tecnoloxía ou pecharon. Por tanto, aquí as cousas van moi ben. Non van tan ben nas fábricas de cloruro de vinilo, porque o cloruro de vinilo co que se fai o polivinilo, pois hai moitos países, sobre todo China, que son ricos en carbón e que siguen utilizando a fabricación de cloruro de vinilo monómero a partir do acetileno, e o acetileno o teñen a partir do carbón. Entón, aí hai que utilizar unha catálise de mercurio, e con eso se contamina tamén a repera. Están intentando que os chinos, que asinaron o convenio, viren tamén a tecnoloxía e pasen unha tecnoloxía máis suave, como, por exemplo, a que se usa en Europa ou en Estados Unidos, que utilizan en lugar de acetileno etileno, e desa maneira non necesitan catálise de mercurio. Bueno, colorín colorado, este conto se ha acabado. Se tuéramos moito máis tempo, pois falaríamos máis. En calquer caso, isto é o que hai. Nos retomaremos un pouco, pero seguramente para a pena les pregunteles a Sergio, a Ramón e a Manolo non outros minutos, porque tamén vos cortarei e non interrompas o máis breve posible, porque isto ven a traga final. A traga final é musical, que todo caído podes advertir o que querades, pero, mentras tanto, a ver, preguntade aquí a estes mangantes. Venga, primeira pregunta, va. A ver. Cando deixou de chamarse mercurio? Vamos a ver. A Real Academia Galega, o dicionario,
A Real Academia Galega recoñece hidrarxirio e azougue como nombres alternativos. Na actualidade? Sí. Autoridades. Nada que ver coa igrexa de Santa María do Azul. Non, señor, son de vetar, cuidado. Non pentamos. E goste que xa sabes que hai unha teoría que recentemente descubriron os pasadizos nunhas casas en donde se pensa que podían ser saídas de bocaminas antiguas en donde se explotara nave. Por tanto, as dúas posibilidades, é dicir, a posibilidade de que ali estaba o mercado, por tanto era un azougue, e a posibilidade de que viñera do mercurio non está completamente excluída. Así que hai que ser prudentes en eso e non bollarse moito, como en casi todo. Te das conta canto saben de historia os tigres. Vamos, que se marín el personal, va. Nada, xa queredes pasar a música. Queren ir a tomar un café. Non hai café? Non temos café. Non. Pero que tipo de xornada? Non quería facer... Aí en Xapón pudo ser tamén debida non simplemente a expulsión directa do mercurio, sino que ese pudo ser mercurio normal que despois de a transformación a nivel bacteriano. É unha boa pregunta esa. Os expertos din que non. É dicir, os expertos din que, efectivamente, no fondo da baía había bacterias que podían facer esa metilación e seguro que a fixeron. Pero que a proporción de metilmercurio que realmente chegou na cadena alimentaria hasta os consumidores foi maioritariamente o que botou Chiso. Pero claro, indudablemente debeu de haber tamén algo en donde había metilación contribuiu tamén. Porque esa historia, moitas veces, eu que sou profesor de biología, moitas veces cando está falando da acumulación, da acumulación, pois acabo de enterar que foi directamente non de mercurio. No. Chiso... Normalmente, bueno, por lo menos decía que era unha explosión de mercurio por parte da industria e que despois eso se metilou. No, os expertos me refiro aos expertos toxicolóxicos de alguna maneira moi metidos en esa temática. Non din que a relevancia da biometilación en este caso é moi lixeira. Porque claro, de 0,6 a 6 toneladas de metilmercurio é unha bestia de metilmercurio. E a Baía de Minamata non tivemos tempo a velo, pero a Baía de Minamata é moi pechada. Está rodeada de illas, é moi pechada, non está no mar de Siranui, pero bueno, non está mal aberto, está moi pechadiña. Entón, iso quer decir que aí todo o que se foi botando foi quedando. Claro, aí todo o mundo pescaba, non sei que, tal e comía. Entón, eu creo que a idea é máis ben que Chiso tuvo a culpa. De feito, Chiso empezou pagando, pero cando veu que aquilo se me disparaba e tiña tanto solicitante, entón empezou a pecharse e tal, e houve que ir a xuizo, non? E os xuizos eternizáronse, porque claro, a compañía poñía todos os medios que tiña, finalmente o goberno puxose serio e levaron adiante. Pero ainda eu creo que ainda hai víctimas pendentes de... Mano. Quería preguntar sobre, claro, cando temos mercurio nas augas, non sei se hai tecnologías específicas para eliminar das augas deste xeito evitar que os microbianos que haxan ao medio se transforman en mercurio e que sexa tóxico. Sí, hai moita tecnoloxía deso. Eu non che podo falar deso porque eu non traballo nesa tecnoloxía, pero aquí na Escola de Enxeñería hai un grupo moi importante que se dedica precisamente á remediación. En xeral, son filtros que absorben e que van retendo os metais pesados, en concreto o mercurio, e desa maneira se vai limpiando. Claro, é unha tecnoloxía que costa cartos, pero nas augas residuales, por exemplo, das cidades, estás empezando a facer, porque outra das fontes terribles de contaminación de mercurio, non en este caso de metilmercurio, a contaminación de mercurio, son precisamente os lixos das cidades e os desfeitos. Entonces, hai tecnoloxía, cada vez hai máis. Pasa que hai que pagala, e aqueles que non teñen moito diñeiro ou que non queren poñer porque son rácanos, pois deixan aí. Entón, eso é terrible porque, bueno, o ciclo do mercurio na natureza é infinito. É dicir, que unha cousa que cae hoxe aquí,
Si eso se reduce, pasa a mercurio cero e pasa a atmósfera, sabe Dios a onde pode ir e onde pode caer. O sea, que podes estar ti aquí provocando unha contaminación e que lle caia na cabeza un misquinado. Eso non deixa de ser un crimen de lesa humanidade. Nada máis. Unha pregunta a don Ramón. Me interesa, porque non tuviches tempo de contar, Casares chegou a ter coñecemento da táboa de Mendeleev. E por que non chegou a introducir nunca a táboa de Mendeleev no ensino da química? Casares, como xa dixo Ramón, morre no 88, a táboa periódica é do 69, o seu último tratado de química é do 80. Contanos 2 minutos, para darche a oportunidade de decir que coño. Un minuto. Vamos a ver, Casares o que fai é utilizar para os seus manuais, o seu manual de química, o que fai é basearse nos tratados e manuais que, sobre todo franceses. E entón, acabo de dicir que a primeira táboa periódica con carácter didáctico é de 1885. O sea, é de 1885. Por tanto, a Casares pilla xa moi tarde, xa na época final da súa vida, cando realmente empeza a aparecer. É en Barcelona, Luanco, quen fai unha primeira mención a Mendeleev xa ao final dos 80, pero como unha cuestión máis informativa que non outra cousa, e despois a táboa periódica de Mendeleev, aínda que é un gran a táboa periódica en xeral é unha gran ferramenta para poder de aí derivar química, eso tardou en ser entendido así. A táboa periódica actual, esa que temos aí, é de 1939. Ata entón, a táboa periódica non estaba así, non era didácticamente tan friendly, non? E despois, para Casares e para a química española, xa o dixen antes, o que querían era unha química aplicada. E aí hai moito de unha mentalidade, digamos, teórica, estructural. Iso a Casares non lle importaba. Demasiado. Entón, esa é un pouco a cuestión. E aproveitando que estou no uso da palabra, quero preguntarlle ao profesor Sergio Casas. A min veu unha cabeza, e supoño que cando se falaba de todo isto, da contaminación por mercurio da ría de Pontevedra por el Nosa. E entón non falaches nada disso, e isto é do país. Ten razón. Esa era unha parte que ia tocar precisamente cando falei das industrias clorososas, pero como non o Bermejo mirándome aí de frente e tal amenazando, pois foise no santo ceo, non? Efectivamente, esa é a pegada que deixou o mercurio no país. Pegada fundamental. Manolo e eu, que somos un pouco antigos, pois recordamos os tempos en donde un tesinando do departamento estuvo traballando ali. Falo, non do tempo romanos, pero 75. Sí, no 75. E o que comprobou na fábrica era bastante preocupante. É dicir, as perdas, mercurio como tal, eso perdían todas as industrias clorososas, perden as que todavía funcionan. Pero eso botou a ría moito mercurio. Obviamente, parte dese mercurio pode ser oxidado. E a ría logo ten. Logo, efectivamente, procesos de biometilación deben de estar ocurrindo. Agora, a intensidade do fenómeno, pois non sei. Non sei se alguén estudiou. Eu sei que a xente de Química Analítica de Vigo, houve unha época en tempo de José Antonio, non Primo de Rivera, senón outro, dedicouse a estudiar o metilmercurio na costa e non sei se tamén nas rías. Pero que saiba ahora, non sei se hai alguén que este preocupado traballando nese problema.
Manolo Rivadulla traballara Manolo tamén nas Rivadulla súas tamén traballara. tesis. De todas maneiras, decir que Cheso foi obrigada a limpiar a Baía de Minamata. E E en limpiaron Pontevedra non. a Baía de Minamata a fondo. E ainda así, no mar de Siranui, que o cercana Baía, siga vendo mercurio a mazo. Cual quero decir que estas cousas non son unhas cousas irrelevantes, non son unhas cousas de tamaño e marcho. Non. Isto é algo que queda. Era como aquel que lle decía, isto non queda así, e outro lle decía, non, eso hincha. Eso efectivamente é así. Entón, efectivamente, a pegada gorda en Galicia do elemento mercurio, do engallolante mercurio, pois é que debemos de ter na ría de Pontevedra unha cantidade. Tamén quería facerlle unha pregunta a Manolo. Falaches de divulgación, non? Desta iniciativa de divulgación da ciencia. Eu pertenzo a ela, entonces hai poucos días que recibín esa iniciativa de ir aos hospitais e como falaches de Mendeleev, pois de paso que a contas, a iniciativa, pois invítoche a que ti podes ir de Mendeleev e eu de Madame Curie. E xa está. Mismamente. Acordamos. Gracias a todos e todos a fora. Non te deixas comentalo? Non, xa aprobou, aceptou. Bueno, xa está dito. Ides os dous. E se non, ides de Lavoisier e de... Mendeleev. No, a muller. Dúas cousas, que conte a Sí. iniciativa e ademais creo que hai Non se vai quedar máis remedio. pero creo que hai suficientes químicas en Galicia Sí, para sí. ir de maneira. Pero é para que rían os nenos. No, É para que rían. Ramón está moi ben, Madame Curie, Bueno, non olvidemos, Manolo, que o Elena. moi ben. Bueno, só... Elena, as mulleres que vayan de Lavoisier. Claro, o antroido galego eche así. Eche así. Sí, nada, esa iniciativa de dicir que vai no marco de chegar a públicos non habituais e de igual xeito que se empezou a ir aí en Laxe, pois con público maior, buscar, a idea que temos na asociación é de buscar non só os públicos trillados, que normalmente é o público escolar, senón buscar precisamente ir ao sitio, non que te veñan a ti, ir ao sitio e buscar públicos non habituais. Isto é unha cousa piloto que vamos a empezar que sea todo ano no hospital e a ver como vai, xa vos contaremos. Gracias. Para os nenos ou para todos? Neste caso son nenos. Bueno, Bloque, última sesión, relatorios, con Isabel Pintos. Que nos vai a falar do sistema periódico uns elementos con moita música. Estamos ISA, pois aprobada en Química pola Universidade de Santiago, tamén ten un máster en Historia da Ciencia, pero ademais ten esa outra faceta, porque tamén ten estudos do grave música, polo Conservatorio de Música de Santiago. Entón, pois, empezamos xa con esta última... Este último bloque, que, bueno, pues decíamos que está máis relacionado coa tabla periódica e a música, onde ademais tamén hai unha sorpresa. Sí, porque se non
Entón, pois, digamos que a estas horas pois fai falta, pois ao mellor unha perspectiva un poquinho máis relaxada da que tíamos. Que tampouco estuvo mal, sabes, pero entón, pois, cando... Porque é un problema, porque como ten música e todo, é que é un chaplado. Ahora sí, por lo menos no nos orientan, no falamos. Nada, lo importante que tranquiláis que estás en casa. No, pero que...
Sí, pues entonces probamos a ver si resulta. Vai. Sí, no lo digo por eso. Bueno, buenas tardes. Pues entonces vamos a comenzar. Comenzamos de celebración. Entón, que a celebración hai que poñer un pouco de música para que isto marche un pouco ben. Entón, tócame falar co galo do 150 aniversario da tabla periódica, pois da tabla periódica e de música. Cousas que parecen un pouco distantes e vamos a irnos un pouco para a tangente de todo o que vimos escoitando esta tarde, ben? Bueno, vamos a comenzar. Sistemas periódicos, uns elementos con moita música. Vamos a ver que ten que ver o sistema periódico e a música. Ben, o que está de cumpleanos é do 150 aniversario nuestro señor Mendeleev, que xa temos oído hablar todo o día de súa tabla periódica. Ben, que esta interrogante, que ten que ver a música coa química, non? Ou a química coa música. Entón, a música e a química o que teñen para o meu xeito de ver, que son dúas linguaxes que son universales. Hai algunha máis tamén, como podía ser as matemáticas, pero son linguaxes que estés onde estés, ou controlas un pouco ou moito, sempre vas a saber de que estás a falar, non? Unha partitura, esta partitura, se alguén que controla un pouco, pode lela e saber que a saia de Carolina, por exemplo, non? Podemos ponernos a cantar, ben. Alguén que controla un pouquiño de química sabe que esa é a fórmula química da auga, non? Ben, entón, hasta aí vemos que son linguaxes que todo mundo controla sin saber, sin máis explicacións. Ben, tamén na seguinte partitura un pode estar entonando a entrada da quinta sinfonía de Beethoven, chan, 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 por exemplo, non? Ben, e aquí, alguén que tamén controle de química pode saber que está a fórmula de o ácido acético, non? Que todo o mundo coñece como un vinagre diluído. Ben, entón, isto que queremos ensamblar un pouquinho. Ben, en 1869, esta é a tabla que publicou Dimitri, como diría o noso amigo Manolo, cos 60 e tantos elementos que tiñamos coñecidos hasta entón, non? Ben, no 1869 tamén é o ano en que se rematou o Ouro do Rin, a primeira ópera da tetraloxía O Nel de Nibelungo, ainda que foi a última a ser escrita e a primeira de tetraloxía, non? Ben, tamén neste ano, no 1869, é o pasamento de Berlioz, que tamén estamos de celebración, non? Ben, en 1866, que xa nos había adiantado algo Ramón, non? O señor Newlands, no intento de clasificar os elementos coñecidos, pois agrupounos en octavas, non? Como se fosen notas musicais. Ben, observou que se iban repetindo cada 8, cada 7, o octavo tiña as mesmas peculiaridades co primeiro, como se fora unha escala musical. Así, hasta reiteradas veces. Ben, non era así, como tiña moitos fallos, non? Entón, cando presentou este traballo, causou certo incomodo e non o publicaron no Journal de Chemistry nese ano. Ben, esta é a tabla de Mendeleev, xa presentada no 1869, e Einstein nos dice que un científico é sempre un gran artista, non? Dentro dun científico sempre... Como sabedes todos, era un gran violinista e cumple o que el está a decirnos. Ben, o primeiro dos elementos que quero falaros é do señor Alexandre Porfirievich Borodin. Ben, este señor todo o mundo coñece como un músico, pero en realidade
ao que se dedicaba, ao que gañaba os cartos e ao que dedicou a maior tempo de súa vida foi a química. Ben, aquí vémolo xunto con Mendeleev, Lipinski e Olevinsky en Heidelberg, en 1860, cando díronlle permiso para salir do país para ir a postdoc, como digo agora, non? Ben, Borodin, como xa dixen, é máis coñecido pola súa música que pola súa química. Ele estuvo traballando en condensacións alcohólicas, algo que coñece de química orgánica, sabe que esta é unha reacción de Faust-Dicker, que isto non se coñece, pero que ela tocou antes, pero coñecémola polo nome da química. Isto que está a sonar non son as danzas polos selos. Isto é o segundo movimento do nocturno do cuarteto de corda, o segundo cuarteto de corda, o segundo movimento. É curioso que, dedicando toda a súa vida á química, sempre se lle coñeza como músico. Cando falou con Franz Liszt, mostroulle a súa obra, decíalle que ele era un músico domingueiro, e Franz Liszt contestoulle que os domingos era día de celebración. Non sei se queredes escoitar un pouquinho máis. Ben, outro dos elementos que os quería falar é de George Urban, que é o descubridor do lutecio. Ben, ten escrito un ensaio que se chama O tombó de Aristocén, no que di que o músico combina os seus sons como o químico combina as sustancias. A nota é un elemento musical como un corpo simple, o elemento químico é como parte das sustancias. Ben, o tombó de Aristocén é un ensaio onde tenta falar de música na súa relación coa química. Ben, Urban tamén encontrou o celtium, que agora coñecemos como hafnium, porque alguén se adelantou, non? No mismo ano. Ben, son cousas que pasan. As súas composicións musicales máis coñecidas son Sobre la hierba, Chanson d'automne, A la veille. Era un reputado violinista. Ben, deste non teño non pode conseguir ningunha grabación. Outro dos nosos elementos é o señor Wojciech, que é un químico checo que, además, era un friki das lenguas, publicou varios dicionarios de química en diversos idiomas, foi membro de honra da Real Sociedade de Química de España tamén, entre outras. Foi rector da Universidade Checa tamén. Estuvo nomeado para o Premio Nobel no 33, pero nese ano non houbo concurso. Ben, ten escrito un montón de pezas para violín, cello, piano, ele era violinista tamén, polcas, temas para piano e soprano. Deste tampouco conseguín tervos ningunha grabación. Ben, este señor Carlo Bottegui, tamén que era o químico orgánico que se dedicaba á industria, era musicólogo, dedicou todos os seus estudios de musicoloxía á obra de Pietro Mascagni. Ten unha obra que escoitaredes agora, que sobre el... A ver se me suena... Está un pouco lento. Vamos. A ver. Bueno, xa está sei. Sí, pero a ver si... Isto sí que non sei. Bueno. Bueno, esta obra que tiña que sonar
foi un álbum que escribiu e que canta Andrea Bocelli, escribino para Andrea Bocelli, titúlase Celi da Toscana. Non sona, non sei por qué, pero bueno. Ten outras obras, unha Giornata senza te, Parisina, que é un ensayo sobre a obra de Mascagni que se titula Parisina, pero bueno, que quería poñer vos aquí un pouco de música, pero vai ser. Bien. Ahora vamos a falar un pouco dos da quimicefa, que non eran químicos, que eran aficionados á química, pero que sí que eran músicos. George Best, o George, tamén se escribe porque é de origen alemán, ainda que inglés, foi un organista, foi profesor de violín, e adicouse nos ratos libres ao estudio dos cristales, das cordas cristales. Incluso fabricando algún cristal co fin de ser sustituído como xemas. A ver se consigo a versión esta. Lo que tendría que estar sonando sería una de las 20 sonatinas para órgano y no suena. Bueno. No sé. No pasa nada. Pero sin ser en pantalla completa, si lle dades ao PowerPoint sin ser en pantalla completa o icono, tampouco hai. Ese problema moitas veces aparece cando o PowerPoint che de referencia non está. Están. Pero non digan que están, porque foron ao plan para Ahí está. Además, esta mañana no lo había puesto y está. Ya lo siento por todos vosotros porque lo fundamental de esto nada, vale. A ver si esto... Presentación. Si no, reproducirme aquí. Que non hai nada máis que operar. ¿Qué? Pinchas fuera das coitas. No, pero no está, no lo coge. Este está en el pen, ¿no? Este es el del pen. No. Sí, tenemos a ver todo el pen. Este es el del pen, sí. Vale. Bueno. Vamos a ver que empezar. Vamos a cantar todos y acabamos. Bueno, es igual, no te preocupes. No pasa. Vamos a ver. Mantemos aquí y si quieres darle aquí. Ya, pero es que estos no están ahí. Los otros ya los colgué directamente, vale, entonces no están. Vale, no pasa nada. Bueno, hecho. Pues con estos bueyes tenemos que hablar. Bueno, otro de los... en pantalla completa. No, esto tampoco tiene. Aquí, ¿no? Bueno. Otro de los aficionados a la química, que no eran químicos, era el inglés, el superinglés Edward Elgar. Bien. Todos conocemos las 5 marchas de pompa y circunstancia,
que tenía que estar sonando ahora tocadas al piano, y las variaciones Enigma, tiene varias sinfonías, un concepto de violín, un concepto de cello. Y entre sus aficiones, una de ellas era la química. Y curiosamente se dedicó, patentó una máquina que le llamaron Elgar Sulfute Jochen Apparatus, con lo cual su casa debería de oler estupendamente, me imagino. Bien, cuentan de él que tuvo una pequeña explosión en su casa trabajando con fósforo y clorato potásico. Que, sí, pero bueno, va, así hacemos la mitad del trabajo. Vale. Estos son los químicos que de verdad sí que son químicos de carrera de este siglo, que se dedicaron, algunos con más intensidad a la química y otros con más intensidad. Aquí tenemos a Elaine Bearer, que es, a lo mejor ya la conocéis, que es químico en Estados Unidos, trabaja en la Universidad de Nuevo México, está bastante volcada en la medicina, tiene tiene un montón de composiciones para cuartetos de cuerda, un trío se llama, es muy conocido, que es un trío que se ha dedicado a uno de sus compositores. Waldo Kohn, que acaba de, hace mucho que ha fallecido, estuvo trabajando en el proyecto Manhattan en Metalurgia, fue director de orquesta y fundó Oak Ridge Symphony Orchestra. Bien. Michael Kasher, que es americano, es de origen rumano. Este señor le regaló en su momento a su hijo una guitarra y como vio que no sonaba muy bien, pues empezó a trabajar en los materiales de la guitarra, mejorándolos hasta tal punto que se puso a trabajar con Schneider, que es un luthier de guitarras, y incluso colaborado con Andrés Segovia hasta en 18 ocasiones. Bien. Michael Cates, que es de Ottawa, bueno, que era de Ottawa, también es casi todo es un bioquímico y fue pianista, violinista y chelista. Tiene también un montón de composiciones y el señor Lehare Hilder, que es este del centro, que estuvo trabajando en Virginia en las fábricas de DuPont con las fibras Orlon en su momento, que tenía tanta fama, pero abandonó la química para dedicarse a la música experimental. Tiene una máquina de informática, como ahora sería el sustituto de un ordenador, un lector de partituras, y es lo que está sonando. Bien, bueno, ahora con la nueva tabla periódica que nos han presentado esta mañana y aprovechando el trabajo de esta gente, para divulgar esta tabla periódica y el conocimiento de sus elementos, pues hemos pensado que una manera divertida de aprenderla y en plan didáctico sería pues relacionar cada uno de estos elementos con algún compositor y con algún compositor o con un músico de la tierra, ¿no? Entonces, cada elemento un compositor de manera Martín Pérez, ¿no? Entonces, al tiempo que pinchas en el elemento, suena la música y sale pues, una pequeña referencia solamente vamos a presentar unos cuantos porque si no sería terminar.
Bien, al Berilio le asignamos a ver si esto lo vamos a ver. Canuto Berea, que es compositor y... A ver, esto no aquí. Ya lo siento por vosotros. Bien. Al molibdeno le asignamos a Juan Montes Capón. Bueno, Eugenia Osterberger, que es más conocida como Madame Saunier, era de Santiago de Compostela. Tiene este apellido porque su padre era un litógrafo social. Y esta es una de sus obras para piano, que era compositora de piano. A José Castro Chané, bueno, González, conocido como Chané. A ver si... Vale. Sí. Bueno, Reveriano Soutullo, conocido por sus zarzuelas, ¿sí? No, tampoco va. Vale, no lo sé. Pepito Arriola, conocido como danzas. Jesús Validay, le asignamos el Barrio, que es un compositor. Tendría que estar sonando una suite de Cervantes, pero no suena nada. Bueno, Validay ya estuvo en la residencia de estudiantes, en la JAE, luego se iba a México, pero no se oye nada. Este era mi... Vamos. Al padre Manuel Feijó. Bueno, pues nada. Ya lo siento por todos vosotros. Siento que haya sido un poco defectuoso esto, pero bueno. Hasta aquí era mi presentación. Lo siento por todos vosotros. Una pena que non se poda escoitar todo, pero son os problemas Pero non sei se queres preguntar algo, cosa que uno, pero... Non sei se será mellor preguntar despois ao final, que já estamos facendo, e pasamos entón a última preguntatorio, que ten o título de unha acaba periódica pop. Neste caso, van a presentar Ángela Gómez Doval e Joseba Centazo, que son ambos profesores en Lugo. No caso de Joseba Centazo, profesor da Facultade de Ciencias, Ángela é a directora do Instituto do Xanxiao, que foi antes directora do Incabazos, e neste caso van a facer un dueto, que van a presentar a presentación a Lugo, non? Entón, pois xa esperamos a vosa relatoria.
Laboratorio periódica POC. Bueno, boa tarde. En primeiro lugar, queríamos manifestar o noso agradecemento ao profesor Manolo Bermejo Patiño, bueno, do cal temos gratos recordos e tamén pois moi satisfeitos de ver a outros profesores como Sergio Casas e tamén a Villaverde, que, bueno, pues son persoas para nós coñecidas e que nos traen moitos recordos. Esta é eso. Sí. En YouTube están publicadas bastantes cancións que fan referencia á táboa periódica dos elementos químicos. O proceso é casi sempre o mesmo, a utilización dunha canción archicoñecida como música soporte a que se lle cambia a letra. As motivacións son de distinta índole, pero non imos analizalas. Con esta exposición pretendemos animar a visualización de vídeos sobre a táboa periódica en YouTube. Así que, sen máis preámbulos, xa que vai sendo hora de marchar, comecemos coa marcha recordando a Johnny B. Good de Chuck Berry. Deep down in Louisiana, close to New Orleans, well, back up in the woods among the evergreens, there stood a log cabin made of earth and wood. Well, lived a country boy named Johnny B. Good, who never ever learned to read or write so well, but he could play a guitar just like a ringing a bell. Go, go! Go, Johnny, go, go! Go, Johnny, go, go! Go, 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 Johnny, go! Say go, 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 Johnny B. Good. He used to carry his guitar in a gunny sack, was beneath the tree by the railroad track. Old engineer was singing, sitting in the shade, strumming with the rhythm that the drivers made. People passing by, they would stop and say, oh my, but that little country boy can play. Go, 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 go. Sobre a canción anterior, vexamos Periodic Table of Rock. (1869) Dmitri Mendeleev made a chart to illustrate recurring trends of the 80 elements that then were known. The Russian 6 feet under, but the list has grown. So if you'd rather hear the radio than teachers talk, listen to the periodic table of rock. It's gold. Gold 79 is gold. Lead minus lithium's gold. Zirconium plus yttrium's gold. 3 gallions and a carbon is gold. And carbon makes wood. Starting in the middle 48 is cadmium, playing second fiddle to its cousin thallium. Sum its valence numbers and you've got fluorine, which you should mix with 1 and 7, but not 17. Triple that to 51 antimony, then tellurium, then iodine is 53. And gold. Gold 79 is gold. Beryllium plus rhenium's gold.
11 nitrogen plus helium's gold. Acid time minus carbon's the gold. And carbon makes wood. All right, so this is all the lanthanides, numbers 57 to 71. Pencils out. Lanthium, cerium, terbium, thulium, terbium, holmium, europium, samarium, ytterbium, platinium, dysprosium, gandolganolium, neoneodyne, praseodymium. Hydrogen plus helium plus salt's 14. If you mix with iron 26, it turns it green. Minus 10 to sulfur, now the whole thing stinks. With an oxy, cobalt, nickel, silver, copper, and zinc. Calcium will stop your bones from growing old, but I trade my health away for just 1 mole of gold. Cause it's gold. Gold, baby, gold, gold. And U stands for go, go, gold. What better than platinum gold? I trade the carbon in my body for gold. And carbon makes wood. Deste vídeo destacamos os seguintes aspectos: a cacofonía entre Johnny B. Good e Carbon Makes Wood, palabra que tamén aparece na letra da canción original. Por suposto, ninguén esquecerá que o número atómico do ouro é 79. Unha boa calidade interpretativa da nova letra, algúns elementos nomeados aparecen gravados en madeira e hai táboas periódicas feitas en madeira. Aquí temos unha imaxe. Visualicemos un anaco do vídeo presentado por Theodore Gray da súa Periodic Table Table. Por certo, non hai erro algún na repetición de table table. Hi, my name is Theodore Gray. In 1988, I co-founded Wolfram Research along with Stephen Wolfram and others. Somewhere around 2002, I kind of accidentally got sidetracked and started working on a periodic table, which is what you see here. Around 2002, I read this book, Uncle Tungsten, by Oliver Sacks, which is a wonderful book. And he has a paragraph in there where he describes a periodic table in the Kensington Science Museum, and he describes it as having samples on it. It turns out I was just misunderstanding his description of the thing, and it's actually a wall display. It's the same as everybody else's periodic table. But this kind of put the idea in my head that there ought to be a periodic table. And as far as I could tell, no one had ever done it before. I kind of researched the situation. And that's what caused me to build it, is I thought the world needs a periodic table. So, I mean, there's lots of different elements in here. Hydrogen is a little tricky because it's a gas. So this is a little aspirin bottle, which at one time was filled with actual hydrogen, and a key card from the Hydrogen Hotel. This is a sample I don't usually keep out because if somebody were to drop it and break the bottle, it would really be bad. I think OSHA would have opinions about spilled mercury in a workplace. Really like tungsten. You can't quite get an impression of it, but that took me a while practicing being able to actually lift this thing because this weighs about 11 pounds. So everyone always asks me what my favorite element is, so I had to make up titanium as my favorite element. And this is an intake. It's called a blisk, a bladed impeller disc. So niobium is nice. It's one of its more popular uses is for piercing jewelry because it's hypoallergenic. It's compatible with tissue. The noble gases are relatively easy to display because they have very nice discharge colors. You can see an example of neon up there. Chlorine, if you hold it up to a white surface, you can make out the yellow tint in it. Bromine even more so. That's got a much stronger color to it. Bismuth, it just wants to crystallize like this. It's hard to stop it when it cools. This is an ingot of indium, which I think I paid $200 for this. Se no vídeo, como poderían os máis de 26.000 visitantes do mesmo acceder á oficina de Theodore Gray? Esta é unha das vantaxes dos vídeos de YouTube. Despois da Table, escoitemos a canción interpretada por Tom Lehrer. A melodía corresponde á canción Son o perfecto modelo de xeneral maior da ópera bufa Os Piratas de Penzance, que foi composta por Sir Arthur Sullivan e estreada en Nova York o derradeiro día do 1800.
do ano 1879, 10 anos despois da publicación da Tabla Periódica de Mendeleev. Ambas letras son hilarantes. Vexamos primeiro a ópera, moi difícil de cantar pola longitude dos seus versos. I am the very model of a motivated general. I do the basic vegetable, animal, and mineral. I know the kings of England and I codify historical, the marathon to Waterloo in order categorical. I'm very well acquainted with matters mathematical. I understand equations both the simple and quadratical. About my noble theorem, I'm teeming with a lot of news. With many cheerful facts about the square of the hypotenuse. I'm very good at integral and differential calculus. I know the scientific names of beings and animalculus. In short, in matters vegetable, animal, and mineral, I am the very model of a modern major general. I know mythic history, king authors, and the paradox. I answer how to cross-six, I have pretty taste for paradox. I can energize all the crimes of hearing gabalance. In codex, I can draw peculiarities, parameters. I can tell an adieu Raphael from Derrida's and Sophies. I know the croaking chorus from the frogs of Aristophanes. Then I can arm a fugue of which I've heard the music dinner for. And whistle all the airs from that infernal on the pinafore. Then I can write a washing bill in Babylonic uniform and tell you every detail of Caractacus and uniform. In short, in matters vegetable, animal, and mineral, I am the very model of a modern major general. In fact, when I know what is meant by mamelon and ravelin, when I can tell at sight a Mauser rifle from a javelin, when such affairs as sorties and surprises I'm more wary at, and when I know precisely what is meant by when I have learned what progress has been made in modern gunnery, when I know more of tactics than a novice in a nunnery, in short, when I've a smattering of elemental strategy. Wait! You celebrate Major General than a strategy! For my military knowledge, though I'm plucky and adventuring, has only been down to the beginning of the century. But still in matters vegetable, animal, and mineral, I am the very model of a modern major general. A proposta de Tom Leder, que era matemático, tivo lugar no ano 1959. O comezo di o seguinte: agora, se podo desviarme momentaneamente do discurso principal deste simposio nocturno, gustaríame cantar unha canción que non ten sentido, pero que representa algo que aprendín durante a miña carreira de científico. Isto pode ser útil para alguén algún día, quizás baixo estrambóticas circunstancias. Na canción aparecen simplemente os nomes dos elementos químicos postos nunha melodía que posiblemente sexa recoñecida. De feito, Tom Leder fai referencia á melodía anterior. Na metade da interpretación, pregunta e avisa: é ou non interesante? Sabía que sí. Espero que todos estean tomando notas, xa que haberá un breve examen no próximo descanso. Nesta versión, recóllense imaxes que recordan os elementos químicos, por exemplo, IKEA para o escandio,
o can Pluto de Disney o nomear o plutonio, ou unha prancha o nomear o ferro. Recordemos que en inglés prancha e ferro dinse iron. Téñense feito centos de versións, fundamentalmente por parte de estudantes, en celebracións de fin de cursos en moitos idiomas. Now, if I may digress momentarily from the mainstream of this evening's symposium, I'd like to sing a song which is completely pointless, but is something which I picked up during my career as a scientist. This may prove useful to some of you someday, perhaps, in a somewhat bizarre set of circumstances. It's simply the names of the chemical elements set to a possibly recognizable tune. There's antimony, arsenic, aluminum, selenium, and hydrogen, and oxygen, and nitrogen, and rhenium, and nickel, neodymium, neptunium, germanium, and iron, americium, ruthenium, uranium, europium, zirconium, lutetium, vanadium, and lanthanum, and osmium, and astatine, and radium, and gold, protactinium, and indium, and gallium, and iodine, and thorium, and thulium, and thallium. There's yttrium, terbium, actinium, rubidium, boron, gadolinium, niobium, iridium, and strontium, and silicon, and silver, and samarium, and bismuth, bromine, lithium, beryllium, and barium. Isn't that interesting? I knew you would. I hope you're all taking notes because there's going to be a short quiz next period. There's holmium and helium and hafnium and erbium and phosphorus and francium and fluorine and terbium and manganese and mercury, molybdenum and magnesium, dysprosium and scandium and cerium and cesium and lead, praseodymium and platinum, plutonium, palladium, promethium, potassium, polonium, and tantalum, technetium, titanium, tellurium, and cadmium and calcium and chromium and curium. There's sulfur, californium, and fermium, berkelium, and also mendelevium, titanium, nobelium, and argon, krypton, diad, radon, xenon, zinc, and rhodium, and chlorine, carbon, cobalt, copper, tungsten, tin, and sodium. These are the only ones of which the news has come to Harvard. And there may be many others, but they haven't been discovered. Pasemos agora a unha obra que non ten letra e que non necesita presentación. A versión que imos visualizar pertence á película Moulin Rouge de 1952, dirixida por John Huston. O drama transcorre en París a finais do século XIX, seguindo o artista Henri de Toulouse-Lautrec, na subcultura bohemia da cidade no burlesco Palacio Moulin Rouge. A obra está baseada na novela de Pierre Lamure e a película gañou o León de Prata do Festival de Cine de Venecia de 1953. No baile aparecen as acrobacias Grand Écart e Jumps Split, introducidas cara a 1820 por Charles Massiguier. O baile considerouse escandaloso e fixéronse intentos para prohibilo, pero non hai rexistros de tal prohibición. O motivo serían as pantalés que vestían as mulleres, xa que o ter unha entreperna aberta, unha patada alta podería ser reveladora. Ocasionalmente, persoas que bailaban o can-can foron arrestadas.
Escoitemos agora a versión do Can-Can da táboa periódica. Destaquemos nesta actualización dende outra versión que aparecen os nomes aprobados para os últimos elementos da táboa periódica. Sumadas as dúas versións, superan os 30 millóns de visitas, salvo frases intermedias esporádicas necesarias para a rima e o mantemento do ritmo, a letra limítase a citar os nomes dos elementos químicos. A diferenza coa letra de Don Lehrer, os elementos aparecen citados por orden crecente de número atómico. Debemos indicar tamén que existe un vídeo de New Periodic Table Song for Beginners, no que se ofrece unha versión moito máis lenta que axuda ao seguimento dos nomes dos elementos. And now, ASAP Science presents the elements of the periodic table. There's hydrogen and helium, then lithium, beryllium, boron, carbon everywhere, nitrogen all through the air, with oxygen so you can breathe, and fluorine for your pretty teeth, neon to light up the sign, sodium for salty times, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, then sulfur, chlorine, and argon, potassium, and calcium so you'll grow strong, scandium, titanium, vanadium, and chromium, and manganese. This is the periodic table, noble gas is stable, halogens and alkali react aggressively. Each period will see new outer shell will electrons are added moving to the right. Iron is the 26th, and cobalt, nickel coins you get, copper, zinc, and gallium, germanium, and arsenic, selenium, and bromine, film will krypton helps light up your room, rubidium, and strontium, then yttrium, zirconium, niobium, molybdenum, technetium, ruthenium, rhodium, palladium, silverware, then cadmium and indium, tin cans, antimony, then tellurium, and iodine, and xenon, and then cesium, and barium is 56, and this is where the table splits, where lanthanides have just begun. Lanthanum, cerium, and praseodymium. Neodymium's next to promethium, then 62. Samarium, europium, gadolinium, and terbium, dysprosium, holmium, erbium, thulium, ytterbium, lutetium. Hafnium, tantalum, tungsten, then we're on to rhenium, osmium, and iridium, platinum, gold to make you rich till you grow old, mercury to tell you when it's really cold, thallium, and lead that is good for your tummy, polonium, astatine would not be yummy, radar, and cesium will last a little time, radium, then actinize at 89. This is the periodic table, noble gas is stable, halogens and alkali react aggressively. Each period will see new outer shells will electrons are to the right. Actinium, thorium, protactinium, uranium, neptunium, plutonium, uranium, curium, berkelium, californium, isonium, fermium, and lithium, nobelium, lawrencium, rutherfordium, wm, beryllium, borium, hesium, meitnerium, neptunium, mercurium, copernicium, nihonium, flerovium, moscovium, livermorium, tennessine, and organessa, and then we're done. Non todas as versións son afortunadas, imos contemplar dous exemplos. A canción de Lazy Song ten máis de 1.500 millóns de visitas. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. Cause today I swear I'm not doing anything. I'm gonna kick my feet up, then stare at the fan, turn the TV on, throw my hand in my pants. Nobody's gonna tell me I can't. Nah, I'll be lounging on the couch, just chilling in my Snuggie. Click to MTV so they can teach me how to Dougie. Cause in my castle, I'm the freaking man.
Today I feel like learning some chemistry. I just wanna study one day. Outro exemplo é We Didn't Start the Fire, de Billy Joel. Esta canción é simplemente unha secuencia de palabras continuadas con nomes propios de personaxes da historia sen apenas nexos de unión. Harry Truman, Doris Day, Red China, Johnny Ray, South Pacific, Walter Winchell, Joe DiMaggio, Joe McCarthy, Richard Nixon, Studebaker, Television, North Korea, South Korea, Marilyn Monroe. Rosenberg, H-Bomb, Sugar Ray, Panama, John Randall, the King and I, and the Catcher in the Rye, Eisenhower vaccine, England's got a new queen, Marciano, Liberace, Santana, goodbye. We didn't start the fire, it was always burning since the world's been turning. We didn't start the fire, no we didn't light it, but we tried to fight it. Joseph Stalin, Alan Cobb, Nasser and Prokofiev, Rockefeller, Campanella, Communist Bloc, Roy Cohn, one for all, Toscanini, Dacron, Gin, Food Balls, rock around the clock. Einstein, James Dean, Brooklyn's got a winning team, Davy Crockett, Peter Pan, Elvis Presley, Disneyland, Fargo, Budapest, Alabama, Khrushchev, Princess Grace, Peyton Place, trouble in the Suez. We didn't start the fire. A versión coa letra da tabla periódica é desastrosa. Hydrogen and helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminium. Silicon, phosphorus, sulfur, chlorine, argon, potassium, calcium, scandium, titanium, vanadium, chromium. Recuperemos agora a afinación con The Atom Song. Esta canción non fai referencia explícita á táboa periódica, xa que se centra na estrutura do átomo, pero se non se coñece esta, non se comprenderá a construción da táboa periódica. Considero esta obra unha das mellores de YouTube. Dalton, Thomson, Rutherford and Bohr, Schrodinger and Heisenberg and many, many more used their brains to venture in the realm of inner space and found the world of the atom was a weird and wondrous place. Dalton did experiments and said, I think it's clear atoms are tiny indestructible spheres. Thomson worked with cathode rays, said I disagree. A plum pudding model makes much more sense to me. A new chapter in atomic theory started to unfold when Rutherford played around with atoms made of gold. When a few of his alpha particles came bouncing back, he hypothesized the nucleus had knocked them off the track. Dalton, Thomson, Rutherford and Bohr, Schrodinger and Heisenberg, and many, many more used their brains to venture in the realm of inner space and found the world of the atom was a weird and wondrous place. Bohr saw spectral lines for hydrogen and said, it seems to me electrons move in orbits with specific energies. Heisenberg said, forget it, there's no way to know the orbit or a path where the electron's gonna go. Schrodinger used lots and lots of fancy mathematics. It made a model of the atom based on quantum mechanics. It has orbitals, and those are based on probability.
The atom is a fuzzy blob of pure uncertainty. Dalton, Thompson, Rutherford and Bohr, Schrodinger and Heisenberg, and many, many more used their brains to venture in the realm of inner space and found the world of the atom was a weird and wondrous place. Dalton, Thompson, Rutherford and Bohr, Schrodinger, Heisenberg, many, many more used their brains to venture in the realm of inner space, found the world of the atom was a weird and wondrous place. A maioría dos vídeos en YouTube están en lingua inglesa. Hai algúns en lingua castelá, xeralmente de menor calidade, e non atopamos vídeos en galego. Coa seguinte aportación, pretendemos facer unha homenaxe ao mar das nosas costas, a area das nosas praias, a madeira dos nosos bosques e o leite do noso gando, sen esquecer o que as entrañas da terra nos teñen regalado con noso esforzo e as viñas que nos dan bo viño. Ao final, escoítase un berro que é unha homenaxe que facemos a unha expresión típica dos lucenses. A obra está interpretada polo Orfeón Lucense, fundado a finais do século XIX polo compositor galego Xoán Montes, que foi o seu director durante moitos anos. O actual Orfeón Lucense reestruturouse en 1982 grazas á iniciativa de José Castiñeiras, mestre capela da Catedral de Lugo. Dende 2012, o seu director é Marcos Manuel Fernández Mosquera, excepcional director. A gravación fíxose no Centro Cultural O Vello Cárcere de Lugo. Come
Debemos decir que divertíronse moito ensayando, sobre todo cando desafinamos. Sí, tenía cierta vergüenza en hacerlo. Primicia este estreno mundial. Bueno. Pero gravosa. Sí. Por menos aí impulsando. Moitas gracias tamén todos a vos. Ahora hai unha sorte. É tarde, tarde. A cerrar ellos. Muy breve, breve. Non te preocupes que se acaba. Tan breve que non deberíamos ni sentarnos, pero bueno. Non sei se eles queren decir unhas palabras de despedida. Non, agradecervos a vosa presencia aquí e que, bueno, non sei cando volveremos a celebrar algo do sistema periódico, pero seguro que despois da acollida do Consello da Cultura Galega volveremos a celebrar algo. Non sei de que, pero volveremos a reunirnos aquí a falar de química. Gracias. Elena. Bueno, creo dar as grazas a todos os relatores, creo que todas e todos o pasamos moi ben. Dar as grazas a este efecto coercitivo que tivo Ramón, que se tivo que marchar, porque diu clases aquí e diu clases na universidade, pero, bueno, creo que vos convocou os alumnos a que viñerades aquí, creo que foi unha gran idea, coñecedes o Consello da Cultura Galega, estivestedes con nós, e de decir que saboreamos toda a química moito, incluso, a verdad que hasta a toxicidade ben contada, como fixo Sergio, pois é un placer escoitala, e a veces a mellor prevención é a información e o coñecemento, así que mil grazas a todos por estar aquí. Ahora animadevos a difundir as ligazóns, a difundir esos vídeos para que, como decía Manuel Vicente, a cultura científica non sexa
contarlle as cousas outra vez aos pequenos ou contarlle a xente as cousas como se fosen pequenos, senón saboreala pois con esta cultura como fixo Orfeón de Lugo. E xa sabedes que hai xente que empeza sendo química ou químico e remata escribindo cancións de pequeniños ou de grandes, non? Así que hai moito futuro. Moitas grazas. Ben, pois moitas grazas a todos. Eu cheguei esta mañá disposta a aprender moito sobre a táboa periódica, ao final prácticamente pasei todo o día facendo outras cousas, pero estiven a saltos e aquí estou. En todo caso, como isto é unha roda que nunca para, xa por non citar outro tipo de actividades, pero pois situamos exclusivamente no ámbito científico e no ámbito que poda estar máis próximo tamén da química, como este caso, direivos que, como dixen pola mañá, que o día 4 e 5 teremos os encontros sobre divulgación científica, polo tanto, tamén vos concedo a vos, pero que o día 3 teremos un encontro sobre as velutinas. Colaboración coa Academia de Veterinaria, polo tanto, o día 3 pola mañá, aquí vos esperamos para falar de velutinas, porque tamén a química terá algo que ver no asunto, non? Como en casi todo. Aquí non te dou a palabra a Manolo, que nos dá unha lección sobre... Aí tenemos unha orgánica que nos conta das feromonas. Sobre o asunto. Por tanto, esta a vosa casa de canto que irades, pero sobre todo nos convocaremos vos de vez en cando para que non esquezades que tendes que volver. Moitas grazas.